Moi bo día a todos e a todas, benvidos á sesión ordinaria deste pleno correspondente ao mes de xullo. Saudamos a todos os membros da corporación, señor secretario xeral, señor interventor, personal municipal que nos acompaña, aqueles que nos siguen como público na tribuna de convidados e, por suposto, aos xornalistas e gráficos acreditados. Comezamos coa parte resolutiva, asunto número 1, señor secretario. Comunicacións de alcaldía. Ben, como cada pleno ordinario, comezaremos gardando tantos minutos de silencio como persoas fosen asasinadas polo machismo desde o anterior pleno. Neste pleno gardaremos un minuto de silencio polo asasinato dunha muller o 27 de xuño de 44 anos en Sevilla, que deixa orfo un fillo menor de idade. Así que solicito a todos os presentes que nos poñamos en pé. Moitas grazas. Tamén neste asunto número 1, nas comunicacións de alcaldía, esta aprobación do borrador da acta ordinaria de 9 de abril de 2026, a que non hai alegacións e, polo tanto, entendemos como aprobada. E pasamos xa ao asunto número 2 da Concellería de Urbanismo, Rehabilitación e Vivenda, señor secretario. Asunto número 2, aprobación provisional da modificación puntual número 17 do Plan Xeral de Ordenación Municipal da Coruña no ámbito do sector SURT2 do Parque Enfimático Xuxán, que require maioría absoluta legal. Ben, pois neste asunto ten a palabra o concelleiro de Urbanismo, señor Díaz, e comunicarlles que os asuntos 3 e 4, tal e como se acordou na Comisión de Voceiros, se debatirán conxuntamente aínda que se voten por separado. Neste caso, centrámonos xa no asunto número 2. Señor Díaz, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Traemos hoy, como decía en el informe propuesta para la aprobación provisional de la modificación puntual número 17 del Plan General de Ordenación Municipal de Coruña en el ámbito del sector 2, Sur 2, Parque Ofimático Xuxán. Esta modificación tiene tres vertientes fundamentales y se trae hoy a pleno por tres vertientes fundamentales. Por un lado, un impulso que sea, digamos que impulsado directamente por el Instituto Galego de Vivenda e Solo para la transformación de la zona central del desarrollo de Xuxán en un ámbito de vivienda pública y vivienda protegida, frente a esa idea inicial del parque ofimático de tener un componente terciario mayor que se ha ido perdiendo con el desarrollo del propio barrio y con el tiempo, ¿no? Con el paso del tiempo. Hay una segunda vertiente fundamental, que es ese acuerdo, ¿no?, del Ayuntamiento de A Coruña, de este gobierno municipal, con los propietarios del margen derecho, que llevaban años reclamando la conservación de sus casas, la conservación de sus propiedades en el margen derecho de Xuxán, y eso conllevaba una serie de modificaciones que se incorporan a este documento. Y, por otro lado, la práctica, digamos, diaria en el ámbito de Xuxán, de las licencias, que, lo que hacía es recomendaba una serie de cambios relativos, al cómputo de plazas de aparcamiento, a la posición de los balcones en los edificios y una serie de cambios menores normativos, ¿no?, que facilitarán tanto la tramitación de las licencias de los edificios que están en marcha en el ámbito de Xuxán, como incluso mejorarán los espacios y la calidad de vida de los vecinos de esos futuros edificios, con mejoras como, la posibilidad, por ejemplo, de que la planta bajo cubierta pueda ser una planta que se utilice, ¿no?, que se está impulsando en muchas de las viviendas del barrio como un espacio de terraza, un espacio de esparcimiento, un espacio en el que instalar, por ejemplo, huertos urbanos. Así bien, por entrar en detalle en el objeto y la justificación del interés público de esta modificación, como digo, hay un primer punto, que es esa transformación de los suelos terciarios del ámbito en suelo residencial. Esto Va a hacer que se produzca una nueva ordenación en las manzanas 41, 43, 44 y 46, que son las conocidas como el mini polígono ofimático. Esas parcelas son mayoritariamente 3/4 partes propiedad del Instituto Galego de Vivenda e Solo y del Ayuntamiento de A Coruña. Lo que se hace es reducir esas tres plantas de uso terciario y convertirlas en uso residencial. El terciario se mantendrá, como no, en planta baja para poder garantizar, bueno, una vida de barrio normal y lo que entendemos, ¿no?, por un barrio y una ciudad con actividad y con vida, y el resto, pues, se dedicará, como digo, a vivienda en algún régimen de protección pública, tanto impulsada por el IGVS como impulsada por el propio ayuntamiento. Hay una manzana, que es una manzana privada, que mantendrá su configuración conservando el terciario a petición de la propia propiedad, ¿no? En el ámbito de Peneiroa, las parcelas Z47A, Z47B, Z50, Z51 y Z52, lo que se hace es dar cumplimiento, como decía, a ese convenio que se firmó con los propietarios originales de las parcelas del margen derecho. Se les da una ordenación de núcleo rural de norma zonal 4 para conservar esas viviendas que tienen los propietarios allí y que quieren conservar y, como digo, que llevaban años peleando porque se conservasen y porque se acordase con este ayuntamiento que se conserven, con lo cual se va a hacer esa reordenación, se van a conservar esas viviendas y eso, bueno, motiva, como digo, una serie de cambios, como por ejemplo, bueno, pues otro ámbito en el que se modifica, que es la manzana Z10, que se reduce muy poco, o sea, no es nada significativamente, una ligera disminución motivado porque, bueno, uno de los propietarios del margen derecho tiene su porcentaje allí y lo que se hace es ajustar el tamaño de la manzana a la nueva propiedad. En el ámbito de la Rúa Carré Alvarellos, las Z01, Z02 y Z03, teníamos también detectado un problema que no se desarrollaban esas manzanas por la obligación de la construcción de un garaje comunitario. Tenían que desarrollar un garaje común, aunque fuesen viviendas unifamiliares. Nos trasladaron los propietarios que eso está imposibilitando el desarrollo de esas viviendas, así que se modifica en ese sentido para que puedan desarrollarse con normalidad. Se hace también, se facilita y se adapta todo el borde, ¿no?, relativo a Alfonso Molina, pero para permitir tanto incorporar el proyecto Alfonso Molina que está ejecutándose actualmente, como permitir ese futuro vial que debe conectar directamente a Alfonso Molina con el desarrollo de Xuxán. Y por último, en la parcela Z34, que también tenía graves problemas de desarrollo, motivados sobre todo por la línea de carreteras, ¿no?, por la avenida, por la ronda de Camilo José Cela, lo que se hace es dar una nueva ordenación que permita que la edificabilidad que tenía ese propietario garantizada por el plan parcial se pueda ejecutar, alejando, digamos, la edificación de la avenida, salvando todos los informes que había tenido negativos de carreteras y dando una ordenación que permita que se pueda ejecutar con facilidad. Como decía, a mayores, se incorporan una serie de cambios normativos menores que entendíamos que son lógicos, como el tema del estándar del aparcamiento. El estándar de aparcamiento se unifica con respecto al de la ciudad, como también se está tramitando en Visma. No tiene sentido que el plan parcial de ofimático, que, bueno, deriva de la ley de 2002 del suelo de Galicia, tuviese un estándar diferente. Eso está sobre todo imposibilitando y complicando el desarrollo de vivienda pública y protegida, porque la vivienda pública y protegida al final lleva aparejada siempre una única plaza de garaje, y al final lo que está provocando tanto el Ayuntamiento como la Xunta de Galicia es que se genera una bolsa de plazas de aparcamiento que no pueden calificar como protegida y que no tiene sentido, aumenta los costes, obliga a una serie a un sótano más o incluso son dos sótanos más en una zona con unos terrenos muy complejos, como estamos viendo cada vez que construimos un edificio allí. Y como digo eso, otras modificaciones muy puntuales, como puede ser, pues, adaptar un tema de criterio en cuanto a los balcones en planta primera, que entendemos que es un error en la redacción del plan parcial, y otros menores, como puede ser, como digo, el uso de la planta bajo cubierta. Hubo en el trámite de alegaciones un total de 78 alegaciones, aunque una de ellas se repite, digamos, en 52 escritos. Es una alegación que se presenta, entendemos, por parte de la Asociación de Vecinos de Xuxán. Es cierto que, digamos, del análisis del informe de alegaciones se puede dar a entender que se les han desestimado las alegaciones, pero no es cierto que si se lee la explicación que hemos dado, realmente hay temas que ellos entendían de una manera y que les hemos demostrado es que realmente no están como los habían entendido. Por ejemplo, cuestionaban el hecho de que se estuviesen eliminando accesos al barrio, realmente no se están eliminando, incluso se incorpora, como digo, ese acceso desde la avenida de Alfonso Molina, sí que se elimina, pero bueno, porque entendíamos también que estaba superado y acordado por esta corporación, no esta, y las corporaciones anteriores, ¿no? El viaducto encima de la avenida de Alfonso Molina que iba a dar a la universidad, es el único viario que se elimina. Pues, bueno, efectivamente sí que cuestionan el hecho de la reducción de plazas de aparcamiento, pero entendemos que lo lógico es unificar el estándar con toda la ciudad y que no creemos que sea un barrio con problemas de aparcamiento, ni en superficie, ni en los propios edificios, y hacen, bueno, una serie de también, sobre todo, de afirmaciones sobre la movilidad, que creemos que ya se han ido incluso solucionando ahora con la llegada del transporte público, o bueno, mantener una reserva mínima de uso terciario, que eso sí que fue un tema que tuvimos claro desde el Gobierno municipal y que impusimos en cierta medida a la modificación que planteaba hacer el Instituto Galego de Vivienda, solo que es la obligatoriedad de que las plantas bajas tuviesen usos terciarios, porque entendíamos que, bueno, garantizar la vida en el barrio era importante y el que los bajos se pudiesen convertir en viviendas no nos parecía lo más adecuado, sobre todo en un barrio de nueva creación. Por tanto, la propuesta de acuerdo que traemos hoy a este pleno municipal es, primero, aprobar el informe municipal del 29 de mayo de 2026, emitiendo as alegaciones formuladas al documento aprobado inicialmente por el Pleno el 31 de julio de 2025. Segundo, aprobar provisionalmente el documento denominado Modificación Puntual número 17 del Plan General de Ordenación Municipal de Coruña en el ámbito del sector Sur 2, Parque Ofimático Xuxán, abril 2026, promovido por el Instituto Galego de Vivenda e Solo y el Ayuntamiento de A Coruña y redactado por Fernández Carballada y Asociados y firmado por los arquitectos Álvaro Fernández Carballada, Beatriz Aneiros Filgueira y Laura Fernández Suárez. Tercero, achegar copia do documento de modificación puntual aprobada debidamente diligenciado a la Dirección General de Carreteras del Estado, Secretaría de Estado de Telecomunicaciones e Infraestructuras, su Dirección General de Planificación Ferroviaria y Dirección General de Patrimonio, con la finalidad de obtener los informes favorables toda vez que ya fueron introducidos los cambios requeridos en el documento. Cuarto, llevar copia del expediente administrativo completo junto con el documento debidamente diligenciado a Consellería competente en materia de ordenación del territorio, conforme establece la Ley 2/2016. Quinto, notificar este acuerdo al Instituto Galego de Vivenda e Solo y a los servicios de departamentos municipales, todos ellos interesados en la tramitación del expediente. Y, por último, sexto, facultar a la Alcaldía Presidencia para cuantos actos, trámites o gestiones sean precedentes para el buen fin del acuerdo adoptado. Gracias. Moitas grazas, señor Díaz. Comezamos a quenda de debate. Son 5 minutos por cada un dos grupos e despois a votación. Lembro que este asunto require maioría absoluta do pleno. Ten a palabra, en primeiro lugar, a señora Veira polo BNG. Moitas grazas, señora Rey. En primeiro lugar, quería disculparme cos compañeiros da corporación, o funcionariado e o resto de persoas presentes polo retraso na miña chegada. Tive unha incidencia doméstica resolta xa, por suposto, e quería disculparme por chegar tarde. Ben, canto ao asunto que nos ocupa, unha das primeiras cousas que tiven que facer en política municipal, antes mesmo de tomar posesión a primeira vez, foi ir até o que hoxe coñecemos conxuntamente como Xuxán. Tiña que falar naquel momento con esas persoas sobre a súa situación, as persoas que alí vivían, as que lles ían tirar as súas casas, as que se lles cobrarían uns gastos de urbanización e que logo terían, iso sí, un espazo para facerse unha casiña. Con que cartos, despois de asumiren centos de miles de euros en urbanización? Preguntábanse eles, que tampouco querían marchar das vivendas que os viran medrar e que construíran os seus avós e as súas avoas. E eu alí levei a primeira na fronte, como se adoita dicir, porque no goberno local que tomara as decisións que os levaran até alí participaba o BNG. Aínda que é certo que sen esa responsabilidade concreta, pero obviamente iso a eles non os aliviaba. E tampouco nunca tiven problema en aceptar un erro. Non é frecuente en política, pero haino que facer. E implicámonos en resolvelo. E eles comezaron unha loita, de venres en venres, na pasarela de Elviña, de resistencia. Mesmo cando apareceron as pas do goberno de Carlos Negreira a tirar aquelas casas. E un taller de motos, a casa de Isabel, o taller de Varo, e non só, máis casas caeron, tiraron naquel mandato. De resistencia tamén no mandato da Marea Atlántica, no que continuaron a exixir o que se lles prometera. De resistencia tamén no pasado mandato, onde nos sentamos para procurar unha solución, un convenio. En este mandato, nunha modificación puntual que hoxe se chama modificación puntual do PXOM no ámbito do sector Sur 2 Parque Ofimático Xuxán, que evidentemente chega tarde para moitas, pero desde logo si chega a tempo para outras moitas que merecen vivir na súa casa en paz. A solución era imposíbel, dicíase. Pero chegou. E foi grazas á súa loita incansábel, a non resignarse, a exixir que os que estamos aquí cumpramos. Porque iso é Elviña. E o Partido Popular, lonxe de ver un erro no que se lle fixo a estas veciñas e veciños, de aprender algunha lección de todo isto, pretende someter ao mesmo desprezo a veciñanza do Monte Mero. Esperemos que a súa loita, que acompañamos xa desde hai uns meses no Parlamento Galego, en este pleno, dea froitos. Porque hai que desenvolver políticas de vivenda e construír vivenda pública, sí, pero non hai por qué arrasar coa vida da xente polo medio. Hai que deterse, escoitar, dialogar e procurar solucións. Mais ao Partido Popular da Xunta de Galiza e da Coruña isto non parece importarlle. Anuncian a bombo e prato que se licita o proxecto de urbanización de Monte Mero. Non deben de ser coruñeses nin coruñesas as persoas que aínda viven alí. Pero desde logo a Inés Rey tampouco. Ben sabemos o que é un proxecto de interese autonómico. E aquí, onde está o seu municipalismo? O seu socialismo? Por que non emprega a súa posición como alcaldesa para defender activamente a xente do Monte Mero? Preguntámonos. E pregúntanse elas e eles tamén. Pero esta modificación puntual efectivamente ten outro obxectivo: aumentar a vivenda de protección oficial no barrio de Xuxán. E por suposto que estamos de acordo en aumentar a vivenda pública na nosa cidade. Estamos nunha situación de emerxencia habitacional. A xente non pode pagar os alugueiros que hai na cidade. E non sei se son conscientes no goberno local, señora Rey, de que na Coruña, hoxe en día, hai desafiuzamentos porque a xente non pode pagar os alugueiros. Non porque non queira, senón porque non pode. Porque hai fondos de investimento que están a mercar edificios enteiros botando fora persoas alugadas das súas casas. Non sei se son conscientes de que hai xente con graves problemas de mobilidade que non poden atopar un piso accesíbel que poidan pagar. Non sei se son conscientes de que a xente traballadora da nosa cidade está buscando onde vivir xa non fora da cidade, senón fora da nosa comarca, porque é imosíbel atopar na Coruña algo que se poida pagar. E hai que poñer máis empeño en combater as vivendas de uso turístico ilegais, en aplicar a recarga do IBI ás vivendas baleiras, en mobilizar dunha vez as vivendas municipais que están baleiras, en poñer todos os recursos dispoñíveis do Concello para que ninguén quede atrás. E unha reflexión en clave de cidade. Parece que non aprendemos nada na Coruña. Seguimos construíndo barrios polo tellado, a cidade polo tellado, barrios illados e sen coser, sen planificar os servizos públicos que lle están a ofrecer as distintas administracións aos veciños e veciñas actuais e de Monte Mero. Que lle ofrecen? Un centro de saúde de Matogrande saturado? Onde está a escola infantil para o barrio? Que centro de ensino vai acoller as crianzas de Xuxán e as futuras do Monte Mero? Van poder ir andando? Que mobilidade lle espera a Xuxán e Monte Mero? En realidade xa sabemos, porque a Xunta de Galiza xa o dixo. Vai ir todo o mundo en coche. Xa o dixo hai ben pouco. Ou é que as persoas destes barrios van ter que ter uns peores servizos e condicións de vida por viviren en vivendas de protección oficial? A ver se vamos a estar montando o novo Mesoiro 2.0. A ver se é que non aprendemos nada. Moitas grazas, señora Veira. Turno para o Partido Popular. Señor Lorenzo. Gracias, señora alcaldesa. Buenos días a todos y a todos los presentes, las personas que nos acompañan en estrados, también personas que nos acompañan en el público y, por supuesto, personas que nos siguen por streaming. Bueno, hoy traen ustedes a aprobación un tema que hace un año lo trajeron a aprobación inicial. Hoy lo traemos a aprobación provisional respecto a la modificación puntual del PXOM, modificación puntual número 17 en el PXOM en el ámbito de Xuxán. Y esto es lo que pone de relieve el interés que tiene el gobierno de Inés Rey por un tema que preocupa mucho a los coruñeses, que preocupa mucho a los españoles, que es el tema de la vivienda. Porque en esta modificación puntual, uno de los temas estrellas es el tema del cambiar el uso residencial, que usted decía, el uso terciario para uso residencial, para que se construyan en estos momentos 520 viviendas que están previstas por la Xunta de Galicia en algún régimen de protección pública. Y esto es lo que nos preocupa. Nos preocupa que ustedes en su relato siempre estén poniendo que el principal problema y que tienen en su agenda es la vivienda y que tarden ustedes un año en traer este tema a aprobación y gracias a que el Partido Popular denunció públicamente este retraso. Y ya digo, esta es su forma de trabajar. Esta es la forma de trabajar que tiene este gobierno municipal de Inés Rey. Frente a esta forma de trabajar, hay otras formas de trabajar de otras administraciones que le voy a poner un ejemplo. La administración autonómica, la Xunta, en este mismo tema. Ya licitó el proyecto de más de 260 viviendas, que incluye el proyecto, la dirección y la obra y construcción, por 50 millones de euros. O sea, fue adelantando hitos. Y también, en otra de las parcelas, donde van a ser construidas 260 viviendas, ya ha licitado el proyecto y la dirección de obra con 1,6 millones de euros. Es decir, hay otra forma de hacer las cosas, sobre todo cuando estamos hablando del tema de vivienda, que es muy preocupante. Ustedes ya sabemos cómo funcionan y cómo gestionan esta ciudad. Han tardado 7 años en el mismo Susán, en cumplir el compromiso de construir viviendas municipales. Los constructores se quejan todos los días de la tardanza de las licencias y los promotores de las tardanzas de dar licencias para construir viviendas. Y ya digo, esto es una pauta de conducta. Y aún por encima toman ustedes medidas que perjudican a la vivienda, como es la zona tensionada. Yo le voy a dar los datos, los últimos datos que tenemos del mes de abril. Se firmaron 400 contratos de alquiler menos que el año pasado y han subido los alquileres en esta ciudad en los meses de enero, febrero, marzo y abril. Ya no digamos también otros ejemplos de cómo es su interés por la vivienda, Pontejos. Se iba a hacer en 10 meses, tardaron 3 años y a día de hoy las viviendas aún no están en funcionamiento. Ya no digamos, por ejemplo, también que ya hemos denunciado en este pleno las 40 viviendas en alquiler social que necesitan arreglos por parte de esta administración y que sobre que ellas no han actuado. ¿A qué esperan? ¿A qué esperan a poner esas viviendas en este momento tan necesarias en el alquiler social? ¿A qué esperan a ejecutar las partidas presupuestarias para arreglar esas viviendas? Y ya no digamos las viviendas del Sareb, aquella promesa formulada que iban a hacer cantidad de viviendas para esta ciudad y hasta el día de hoy es desconocida. También en temas de vivienda, que afectan mucho a la vivienda, son las medidas, la ejecución del presupuesto en cuanto a las ayudas para la rehabilitación energética de los edificios o para la instalación de ascensores. En el año 2025 no las convocaron. Estamos en el 2026, en el mes de julio. A día de hoy no las convocaron. Por eso desde aquí les pido, igual que hice anteriormente denunciando todo lo que estaba pasando en este tema de Susán, de esta modificación parcial que no salía adelante, les pido desde aquí que las convoquen este año, porque mucho acceso a la vivienda dependerá de estas ayudas. Hablan ustedes también de Alfonso Molina, que esta modificación creo que es importante. Recordar que fue una obra que en su día ya fue presupuestada y proyectada desde el año 2018 por el Partido Popular y que a día de hoy aún siguen en construcción con un retraso de no sé cuántos meses. Y se habló también aquí ahora de Monte Mero. Y sobre todo se habló del Partido Popular. Yo quiero decir al respecto dos cosas, señora Veira. Yo conozco su postura, que es cambiante. La postura del Bloque es muy cambiante en temas urbanísticos. Mire, yo lo recuerdo, como usted también recuerda, recuerdo cuando el señor Tello hablaba del papagayo y luego levantó la mano en el tema del papagayo. Recuerdo como el otro día usted todo lo que había dicho respecto al Agra y cómo levantó la mano en el expediente del Agra, en contra de lo que siempre había manifestado contra lo que le había contado a los vecinos, lo que usted se sentía abanderada. Por lo tanto, usted en temas urbanísticos, perdone que se lo diga, no es creíble, porque dice una cosa y hace la contraria. Tiene usted razón en algo. Es verdad que en el Monte Mero hay muchas familias que hay que Por supuesto, yo sé que hay un diálogo con la Xunta, porque una cosa es expropiarte una propiedad, otra cosa es expropiarte el hogar. Eso no se puede pagar. Entonces hay que hablar con cada una de las familias y es lo que está haciendo la Xunta de Galicia, porque ahí se van a construir más de 4.000 viviendas, de las cuales el 80%, por supuesto, van a ser de promoción pública. Y esto también es importante para la ciudad, dada la demanda que hay de viviendas de alquiler social y de promoción con ayudas públicas. Pero, lógicamente, ese diálogo está abierto. Y ese diálogo tiene que ser fructífero para todos. Y ya digo, a nadie se le va a poder pagar el significado de que es un hogar, pero sí, por supuesto, su propiedad. Por eso hay que ser muy sensibles en todo este tema. Pero espero que va a cambiar otra vez de discurso. Porque ya le digo, en estos temas usted no es creíble. A ustedes pónganse a trabajar. La vivienda es un gran problema para todos y ustedes con sus políticas lo único que han hecho en esta ciudad es perjudicado este mercado, el mercado de vivienda con la zona tensionada y sobre todo no han trabajado para sacar adelante un problema tan importante que ustedes han creado en esta ciudad y en España, que es el tema de la vivienda. Muchísimas gracias por su atención. Moitas grazas, señor Lorenzo. Turno de peche para o Goberno. Señor Díaz. Sí, gracias, señora alcaldesa. Antes de nada, desde luego, lo que quisiera destacar en este pleno de hoy es que me alegra profundamente, ¿no?, que la parte resolutiva de este pleno de julio sea casi un monográfico relacionado con la vivienda y que podamos hablar de temas que a la gente le preocupan, ¿no? Pero la ciudadanía, desde luego, no nos paga, nos paga por solucionar sus problemas, no nos paga ni por crearle problemas ni por solucionar problemas que no tienen. Hoy, desde luego, ayudamos con estos tres asuntos, dos asuntos relacionados directamente con la vivienda, que traemos desde la Concejalía de Urbanismo a solucionar un problema, el de la vivienda, que, como digo, es el problema que más preocupa a los ciudadanos y que con estos dos asuntos, el de Xuxán y el de el estudio de detalle de Rosales, pues podremos dar respuesta a más de 700 familias, a cerca de 700 familias, más de 600 en Xuxán y más de 60 en Rosales, que llevan tiempo buscando una vivienda asequible y una vivienda pública y protegida en nuestra ciudad. Con respecto a la postura del BNG, desde luego agradecer el voto a favor del grupo nacionalista. Señora Vila, desde luego, con respecto al margen derecho, creo que desde 2019, en este caso mi antecesor Juan Díaz Villoslada, tuvo clara la hoja de ruta que hoy ve la luz, sin demagogias en los planteamientos, me refiero que veníamos de una época un poco demagógica en cuanto a los planteamientos que se le querían dar y las soluciones que se le querían dar a esos vecinos. Creo que se buscó una solución consensuada con ellos, una solución que fuese, digamos, justa y legal y que tampoco perjudicase a los vecinos que están viviendo en Xuxán y que no tienen culpa de los problemas que pudiese causar el desarrollo en los habitantes que vivían en la zona previamente. Y bueno, yo creo que hoy es un paso más, casi el definitivo, ¿no?, para solucionar sus problemas y desde luego me alegro profundamente de que podamos, como corporación, dar atención a esas peticiones. Con respecto a Monte Mero, pero hemos hablado muchas veces en este pleno, yo es que percibo cierta incoherencia en la postura del BNG con respecto a Monte Mero. Es decir, estamos hablando de una emergencia habitacional, estamos hablando de un problema de vivienda a nivel nacional, un problema que es el fundamental para cualquier ciudadano de la ciudad y la oposición, digamos, a un ámbito que está en el plan general, que estaba en el plan general del 98, que estaba en el plan general del 85, que estaba en el plan general del 67, como un desarrollo de vivienda privada y, por lo tanto, ni pública ni asequible, y que lo que se va a hacer de manera consensuada entre la Xunta y el Ayuntamiento es desarrollarlo con un 80% de vivienda pública y asequible, no casa con ese problema de vivienda que destacan. Yo sí percibo que hay un problema de vivienda, sí creo que hay un problema que es el problema fundamental de los ciudadanos de A Coruña y de toda Galicia, incluso de España. Bueno, pues el poder poner encima de la mesa 4.000 viviendas públicas y protegidas en la ciudad, considero que es la solución fundamental a día de hoy para poder dar respuesta a ese problema, una solución en la que, como digo, habrá viviendas tanto municipales como de la Xunta y estaremos todas las administraciones allí para intentar trabajar por eso. Hay que atender a los vecinos de Monte Mero, se dijo desde el minuto uno, y creo que se están atendiendo a los vecinos de Monte Mero y se están atendiendo sus reclamaciones y desde el Ayuntamiento estamos presionando desde luego para que así sea. Y en cada reunión creo que han ido consiguiendo lo que buscan en cuanto al trato que quieren que se les dé por parte de la administración que es propia y la administración que está impulsando ese ámbito, que en todo caso obviamente es la Xunta de Galicia. Y en ese caso yo creo que el impulso que damos desde el Gobierno municipal ha conseguido que esas peticiones que están viendo que consiguiendo poco a poco, pues se puedan conseguir, como digo, en esas reuniones que se están manteniendo. Y desde luego el fundamento y la causa para que no sea un nuevo Mesoiro es precisamente por la que se escogió el ámbito de Monte Mero. Es decir, el ámbito de Monte Mero no es un ámbito externo a la ciudad. El caso de Nuevo Mesoiro se puso sobre la mesa desde el minuto uno en el que la Xunta planteó hacer un PIA dedicado a vivienda. Yo creo que en la primera reunión lo que se dijo ya es evitemos el problema que causó Novo Mesoiro, busquemos un ámbito que esté cercano a la ciudad, que tenga servicios cercanos a la ciudad, que esté cosido con la trama urbana de la ciudad y en este caso Monte Mero va va a ser una continuidad de Xuxán y Matogrande, con lo tanto entendemos que no va a sufrir esos problemas que obviamente aún a día de hoy sufre Novo Mesoiro, porque yo creo una mala planificación en los años 90 cuando se planteó, ¿no?, que aquel barrio de vivienda protegida que tenía que solucionar los problemas de aquel momento en la materia de viviendas, tenía que construir un valle lejano de la ciudad, sin servicios, sin transporte público, y bueno, que yo creo que fue un error del que aún estamos pagando las consecuencias. Señor Lorenzo, critica los plazos y los tiempos. El documento que traemos hoy al Pleno fue entregado por el Instituto Galego de Vivenda solo el 26 de mayo de 2026. Se informó favorable el 1 de junio de 2026, 5 días más tarde, y hoy está en este pleno municipal, con lo cual yo creo que no hay un problema de tiempos. La política de vivienda de la Xunta entre 2009 y 2023 también la pusimos sobre la mesa muchas veces en este pleno municipal. No existió. Y no me duelen prendas en decir que desde 2023 se está viendo un cambio en cuanto a la política de vivienda de la Xunta de Galicia. Pero es que desde 2009 a 2023 no se hizo vivienda pública en la ciudad. Con lo cual, no solo tenemos que dar respuesta a los problemas de hoy, sino que tenemos que dar respuesta a los problemas que ya teníamos en 2009 y a los que no se ha dado respuesta durante todos estos años. Porque la respuesta a 3.000 demandantes de vivienda protegida en la ciudad por parte del IVUS en todos esos años fueron 40 viviendas en Xuxán, siendo el Instituto Galego de Vivienda solo la administración que más presupuesto tiene destinado a vivienda y la administración que tiene las competencias y para el desarrollo de vivienda pública en la ciudad. En todo caso, agradecer desde luego el voto favorable del Grupo Popular también a esta iniciativa. Yo creo que hoy deberíamos congratularnos todos como corporación porque estamos dando un paso relevante para que más de 600 vecinos puedan tener una vivienda pública y asequible en la ciudad. Estaremos vigilantes y atentos para que esos concursos que está sacando la Xunta de Galicia para la construcción de las 520 viviendas en las dos manzanas de Xuxán se saquen con la mayor celeridad y se puedan construir con la mayor celeridad, y yo creo que solo así, con acuerdos entre administraciones y desde luego por unanimidad, podemos solucionar el principal problema que tienen los ciudadanos, que es el de la vivienda. Gracias. Moitas grazas, señor Díaz. Procedemos, por tanto, á votación deste asunto. Votos a favor. Moitas grazas, queda aprobado por unanimidade. Asuntos 3 e 4, señor secretario. Asuntos 3 e 4 que serán obxecto de deliberación conxunta e votación separada que requiren os dous, calquera dos dous, maioría simple. Asunto número 3, aprobación definitiva do estudio de detalle na zona Z4R15, parcelas Z4 R15L Z415P do ámbito SURT1 de San Pedro de Visma. E asunto número 4, aprobación definitiva do estudio de detalle para a ordenación do volume edificable na parcela 5D da rúa Emilio González López no polígono dos Rosais. Ben, ten a palabra o señor Díaz novamente, despois unha quenda única de 5 minutos. Sí, gracias, señora alcaldesa. Traemos, como decía el señor secretario, dos asuntos, dos estudios de detalle para aprobación definitiva. Uno es en el ámbito del Sur 1 San Pedro de Visma y otro en el barrio de Los Rosales, en la calle Emilio González López, en la parcela 5D del polígono de Los Rosales. En cuanto al primero, el relativo a Visma, es una modificación volumétrica, ¿no?, en una de las manzanas del sector 2, la más cercana al ámbito de las viviendas de los mariñeiros. Es una modificación impulsada por este ayuntamiento, a petición del ayuntamiento, sobre todo con respecto a las peticiones vecinales y a las quejas vecinales de los vecinos de Mariñeiros sobre la cercanía de los bloques de viviendas de Visma a su ámbito, sobre la presencia, ¿no?, de esos bloques que iba a tener 11 plantas y que cortaría la visión, digamos, de la calle central de Mariñeiros hacia el ámbito de Visma. Y lo que se trae y lo que se pacta con la propiedad de la manzana es una modificación, como digo, un estudio de detalle que modifica esa ordenación volumétrica, que aprovecha para hacer reajustes de rasantes y viario, adaptándolas a las cotas del proyecto de urbanización, que reordena, como digo, los volúmenes residenciales R15P y R15L, manteniendo la misma edificabilidad, ocupación y número de plantas, pero modificando, como digo, ligeramente su disposición con respecto al espacio libre interior para alejarlo del núcleo de viviendas de Mariñeiros y para evitar cortar esa visión, esa perspectiva desde la calle central del barrio de las viviendas de pescadores y de la calle Pedreira Ríos. Además, se incorpora y se amplía la zona privada de uso público, ¿no? Se concentra, digamos, pegada al barrio de Mariñeiros para poder también dar más espacio libre entre las casas antiguas de Mariñeiros y las casas nuevas que se vayan a construir. en el ámbito de San Pedro de Visma y, por lo tanto, creemos que con esto damos respuesta a las peticiones vecinales, sin menoscabar, desde luego, los derechos que tienen constituidos allí los propietarios del ámbito. Y la propuesta que traemos de acuerdo con respecto a este asunto es, como digo, aprobar definitivamente el documento denominado Estudio de detalle en la zona Z4 R15, parcelas R15L y R15P, en el ámbito Sur 1, San Pedro de Visma, sector 2, abril 2026, que lo han promovido Visma Homes SL, Promexin SL y Cricort SL, y redactado por los arquitectos Manuel Carbajo Capeáns y Celso Barrios Ceide. Segundo, ordenar la realización de los trámites administrativos recogidos en la Ley del Suelo de Galicia. Tercero, notificar este acuerdo al promotor del documento, a los interesados en el procedimiento y a las áreas municipales interesadas en la tramitación del expediente, y facultar a Alcaldía Presidencia para cuantos actos, trámites o gestiones sean procedentes para el buen fin del acuerdo adoptado. Con respecto al otro asunto que traemos de estudio de detalles, la aprobación definitiva del estudio de detalle para la ordenación de volumen edificable en la parcela 5D de la calle Emilio González López del polígono de Los Rosales. Es un estudio de detalle promovido por el Instituto Galego de Vivenda e Suelo, bueno, concretamente por la Sociedade de Vivenda Pública de Galicia, y redactado por los arquitectos Mónica Mesejo Conde, Alfredo Garrote Pazos y Sara Prieto Hortas. Es un estudio de detalle que viene motivado por la calificación de las parcelas de Rosales no edificadas, en este caso fue el esqueleto, que ya tiene licencia y que está en ejecución, y la parcela simétrica, que es esta parcela que se cede por parte del Ayuntamiento de A Coruña a la Xunta de Galicia, como norma zonal 1, lo cual obliga a la elaboración de un estudio de detalle previo a la concesión de licencia, igual que tuvo que redactarse para la licencia del esqueleto que se promovió por parte de una promotora privada. Por lo tanto, el estudio de detalle, en fundamento no tiene más, es un estudio de detalle que permite ejecutar la edificabilidad prevista en el ámbito y en esa parcela, que va a permitir construir más de 60 viviendas públicas gracias, como digo, a esa cesión por parte del Ayuntamiento de A Coruña de esta parcela y otras a la Xunta de Galicia para, bueno, como decíamos, ese impulso de la política de vivienda en la ciudad. Y la propuesta de acuerdo que traemos hoy aquí es aprobar definitivamente el documento denominado Estudio de detalle para la ordenación del volumen edificable en la parcela 5D de la calle Emilio González López, polígono de Rosales, junio de 2026. Ordenar la realización de los trámites administrativos recogidos en la Ley de Suelo de Galicia para que tenga eficacia la aprobación definitiva del estudio de detalle. Tercero, notificar este acuerdo al promotor del documento, a los interesados en el procedimiento y a las áreas municipales interesadas. Y cuarto, facultar a la Alcaldía Presidencia para la realización de cuantos actos, trámites o gestiones sean procedentes para el buen fin del acuerdo adoptado. Gracias. Moi ben, moitas grazas. Pois iniciamos a quenda de debate. Turno do BNG, señora Veira. 5 minutos. Grazas, señora alcaldesa. Ben, en primeiro lugar, no caso do estudo de detalle de Visma, está moi ben que o goberno local propoña recolocar un volume para mellorar a relación entre as edificacións ás que se refire este estudo co grupo de vivendas de mariñeiros. O que se fai é mudar a forma dun dos edificios para que non quede xusto diante das vivendas de mariñeiros un edificio de baixo máis son 10, 11 máis baixo cuberta. En iso estamos de acordo todas e todos. Pero no que non estamos de acordo, señora Rey, é con que vostedes falten á súa palabra coa veciñanza de Visma, a que xa vive alí, e a que estean choteándoa porque non lles dan explicacións de como vai quedar a súa mobilidade cando a urbanización de Visma e este sector de Visma estea rematado. Señora Rey, vostede comprometeuse a ir a Visma con técnicos do Concello para explicarlles como quedaría a mobilidade do barrio coa nova urbanización. Estamos en xullo e aínda están agardando por vostede. Hai máis de 7 meses. É unha de dúas. Ou vostede non quere ir dar a cara ou non teñen planificada a mobilidade para esta zona e como resolver os problemas das veciñas e dos veciños. Calquera das dúas cousas é mala cousa. Porque, mire, señora alcaldesa, ser a alcaldesa do diálogo ten que ser algo máis que un lema. Debería responder a unha práctica, a unha maneira de facer. E, por certo, xa hoxe en día, coas súas decisións, están vostedes afectando a veciñanza de Visma. Porque, por exemplo, un día erguéronse e mudaron o sentido da rúa Costa en Visma, afectando a un montón de veciños e veciñas, afectando a mobilidade dos Rosais, afectando mesmo o tránsito do autobús ao cole de Visma. E agora, evidentemente, os veciños e veciñas non están de acordo. E é un problema. Puxeron os veciños e veciñas nun problema. Está ben favorecer a mobilidade peonil, evidentemente, pero non está ben afectar os veciños e veciñas e atascar aínda máis a rolda do Real Club Deportivo da Coruña. Porque antes os veciños e veciñas tiñan unha saída á rolda de Outeiro alternativa. Agora non a teñen por unha decisión deste goberno municipal que teñen que rectificar. E miren, en canto ao estudo de detalle dos Rosales, imos votar a favor, porque do que se trata é de facilitar que nos Rosais un soar que era edificábel, a Xunta de Galiza poida construir vivenda pública. Saben as coruñesas e os coruñeses que nisto sempre van a atopar o BNG, porque, como dicimos tantas veces, é un asunto urxente e, por suposto, que non é incompatíbel desenvolver Monte Mero con darlle unha solución satisfactoria ás veciñas e veciños. Nós non estamos en contra do desenvolvemento de Monte Mero. Estamos en contra de como se está a tratar as veciñas e os veciños e de como non se está a favorecer unha solución para elas. E se houbese unha solución e se houbese un diálogo, a min que me explique o Partido Popular porque a última vez que se levou este asunto ao Parlamento de Galiza, o Partido Popular votou en contra de darlle unha solución satisfactoria, porque o Partido Popular en Monte Mero o que fixo foi contar tellados e dicir tantos tellados, tantas vivendas, sen contar o que había dentro desas vivendas, sen contar con que hai persoas alugadas, sen contar coas unidades familiares que viven nesas vivendas. Por iso queremos que se dea unha solución satisfactoria a todas e todos os veciños de Monte Mero. É o único que dicimos, non estamos en contra dese desenvolvemento. Estamos a favor de que en tanto de Xuxán como de Monte Mero, primeiro se respete a veciñanza e en segundo lugar se lle dean os servizos públicos necesarios, os servizos públicos que temos outros barrios da cidade. É o que estamos a dicir, nada máis. E o que lamentamos, señores do Partido Popular e do Partido Socialista, é que os prazos para construír vivenda pública sexan tan dilatados. E non chegamos ao inmediato, ao que está a pasar na cidade, a esa emerxencia habitacional da que vimos de falar. E precisamente por iso, pregámoslle á Xunta de Galiza que non só pense en construír vivenda, que está ben, que é como se rectifica digamos, o equilibrio que hai na cidade entre vivenda privada e vivenda pública e que pode, desde logo, incidir no mercado, senón tamén en que adquiran vivenda xa construída e baleira na cidade, en que exixan a transferencia das vivendas da Sareb desde a Xunta de Galiza, en que aproben a protección permanente das vivendas de protección, en que exerzan o dereito de tanteo e retracto sobre as vivendas de protección, que fagan algo máis, señoras e señores do Partido Popular, desde a Xunta de Galiza, porque é a súa competencia exclusiva. Eso é o que lle pedimos, señor Lorenzo. E vostedes, o Partido Popular, precisamente non son os máis críbeis para falar do problema de vivenda, porque estiveron 17 anos parando a política de vivenda que estaba planificada polo anterior goberno, polo goberno no que o BNG exercía as competencias en vivenda. Vale? E tampouco é porque o que fai, en fin, polo resto do Estado non é precisamente potenciar a vivenda pública. E xa non falemos do que fan vostedes na Comunidade Valenciana de axenciarse vivendas públicas en procesos efectivamente de adxudicación de vivendas públicas. E que non son vostedes críveis. Vostedes danse golpes no peito, pero despois o que teñen que facer cando gobernan non o fan. Non o fan. E construír vivenda pública non é a única medida. Hai moitas máis. Tamén poderían ser vostedes moito máis exixentes coa vivenda de uso turístico. E non o son. Así que non me fale vostede a min de vivenda, señor Lorenzo. Moitas grazas, señora Veira. Turno do Partido Popular, señor Deus. Moitas grazas, bo día a todos e a todas, a todos os membros da corporación, a todos os que nos acompañan desde a tribuna e a todos os que nos siguen por streaming e a todos os funcionarios desta casa. Se traen dos asuntos a este pleno para su aprobación definitiva, dos estudios de detalle. El primero de ellos es en San Pedro de Visma. Una vez realizada la aprobación inicial por la Junta de Gobierno, se hizo la exposición pública, no se presentaron alegaciones y se pidieron los informes sectoriales en el que Patrimonio señala que tiene que haber un respeto a unas cautelas arqueológicas. El estudio de detalle cumple efectivamente con lo que marca la legislación en ese tipo de instrumentos de planeamiento, tal como señala la nota de conformidad de la Secretaría General de este pleno. Pero quiero dejar constancia en este pleno que nuestra postura sobre el desarrollo de los polígonos y del plan general siempre ha sido nítida. Ya la conocen ustedes porque fue nuestro empeño en el mandato anterior. Les pedimos una y otra vez que pusieran suelo a disposición de iniciativas públicas y privadas que fomentaran la construcción de vivienda en venta o alquiler, dadas las tensiones que se vislumbraban en el mercado. El objetivo no era otro que aumentar la oferta de vivienda en la ciudad para tratar de contener los precios, además de conseguir las cesiones para nuevos equipamientos, viales, zonas verdes, aparcamientos y, por supuesto, creación de vivienda pública aparejada a estos desarrollos. Pero una cosa es desarrollar el ámbito de este suelo urbanizable en San Pedro de Visma conforme a lo establecido en el plan general y otra muy distinta es aprobar un convenio en As Ubias con un fondo de inversión, echando por tierra la modificación puntual que quería impulsar el señor Villoslada. O el convenio del Castrillón para modificar la ordenación detallada del plan general, agotar al máximo de edificabilidad y permitir la realización de torres de 17 plantas en el corazón del barrio. Una cosa es tramitar un estudio de detalle para reajustar parámetros del ámbito y otra muy distinta es aprobar otro convenio con un promotor privado, engañar a los vecinos del Agra reduciendo la superficie de zona verde contemplada en el plan general y reducir los equipamientos y los aparcamientos. No compartimos el urbanismo de convenios para modificar el plan general. Decimos sí a las tramitaciones urbanísticas que desarrollen el plan general y diremos no a los atajos, a la falta de transparencia, a lo que nos tiene acostumbrado el señor Lage, que pretende hacer urbanismo al margen del Departamento de Urbanismo, típico de un gobierno en descomposición, abrumado por las dimisiones y por las denuncias de acoso tapadas por el señor Cerdán. Es lamentable que haya contado con la complicidad de la señora Veira y del bloque que han levantado la mano sin ruborizarse para aprobarle a la señora Rey y al señor Lage sus tres convenios en As Ubias, o Castillón y el Aga, traicionando a los vecinos de los tres barrios. Y es, vamos, y una cosa que estar escuchando en este pleno su postura, señora Veira, esa demagogia que usted está utilizando en este momento con el Monte Mero. ¿Usted se acuerda de los expropiados del Chuac, en los que usted estaban detrás? ¿Qué ha pasado con los expropiados del Chuac? La Xunta les ha resuelto su problema. Ha hablado con ellos, ha llegado a un acuerdo y se ha desmontado todo aquello que ustedes decían de las expropiaciones del Chuac. Ahora intentan hacer lo mismo con los propietarios del Monte Mero. La Xunta está hablando con ellos, les va a dar una solución coherente a su problema, porque sabe que hay gente que vive en esas viviendas. Y se le va a desmontar y se van a quedar otra vez con la brocha en la mano, igual que ha pasado con los expropiados del Chuac. Lamentable la postura que en materia de urbanismo tienen ustedes en este pleno. Ha levantado la mano en tres ocasiones para engañar a los vecinos de los tres barrios. Intentan ahora ustedes, con esta demagogia, suplir y tratar de paliar sus pecados, pero no lo van a conseguir. El segundo estudio de detalle también es una aprobación definitiva en una parcela en Os Rosales. Esta parcela, inicialmente propiedad del Concello, fue cedida gratuitamente a la Xunta de Galicia a través de la sociedad Bipugal, que adquiere el compromiso de construir viviendas protegidas de promoción pública. Tenemos que felicitarnos en este caso de la colaboración entre ambas administraciones para hacer frente a una de las principales preocupaciones que tienen los coruñeses, como es la escasez de oferta de vivienda en venta como en alquiler en la ciudad. Y comparto su discurso, señor Díaz, que ha hecho en la intervención del barrio de Susán casi al 100%. A Coruña sigue encontrándose a la cabeza de las capitales de provincia en lo que se refiere al precio de la vivienda, tanto en venta como en alquiler. Desde que usted es alcaldesa, señora Rey, son significativos dos datos. El precio de venta de las viviendas ha incrementado un 38% y el precio de las alquileres se aproxima ya a una subida del 40%. Y lo peor, señora Rey, es que usted se empeña en seguir agravando esta situación. Ha tirado la toalla porque sabe que está en tiempo de descuento. Se lo decía en el pleno de abril del año pasado. La declaración de mercado de zona tensionada no era lo adecuado, pues iba a provocar efectos adversos. Y no es porque tuviese una bola de cristal, sino porque escuchamos a los profesionales del sector y conocíamos los datos de otras ciudades en los que se había aplicado. Quédense con dos datos. El primero es que la oferta de viviendas en alquiler ha caído en picado. En abril se han firmado la mitad de contratos que en el mismo mes del año pasado, lo cual quiere decir que un coruñés tiene el doble de dificultad para poder encontrar un piso en alquiler. Y el segundo es que se han retirado del mercado los pisos en mejor estado debido a la inseguridad jurídica de la ley de vivienda hacia los propietarios, pasando directamente a la venta o permaneciendo cerrados. Por eso apoyaremos estas medidas de colaboración con la Xunta, como lo hemos hecho en el cambio de uso de las parcelas de Susán para construir 500 viviendas de promoción pública, como lo haremos en el Pie de Montemero para construir 4.300 viviendas o como lo hemos hecho en los solares de Rey Abdullah, Pedrolongo, Rosales, y que la Xunta va a construir 300 viviendas. Por cierto, no entendemos tampoco la postura del bloque con as percebeiras, ni tampoco del gobierno municipal, en donde se va a construir o se pretendía construir un 40% de vivienda pública. Porque, señora Rey, al gobierno de P.S. no se le espera en la ciudad. Nada sabemos de las viviendas del Sareb. Se anuncia la construcción en Adelaida Muro de 11 viviendas, cuando no está redactado todavía el proyecto, y no sabemos qué ha pasado con las 500 viviendas que se iban a construir en régimen de alquiler promovidas a través de Musa. En fin, hablando de colaboración con administraciones, también quería recordar solamente un pequeño detalle. Quería recordarle, señor Díaz, que la licencia de arreglo del Polideportivo de la Sardinella sigue paralizado. Se ve que, como ustedes no invierten en el mantenimiento de instalaciones deportivas municipales, tampoco quieren que otros reformen sus instalaciones. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Mora. Pode pasar turno de peche para o señor Díaz. Gracias, señora alcaldesa. Antes de nada, me va a permitir que salve la honra a la señora Veira y al BNG. Detrás de los expropiados de Chuac estaba la Marea Atlántica, no estaba el BNG. El BNG ahora estará detrás de los de Montemero, pero de Chuac estaba la Marea Atlántica. Señora Veira, en todo caso, desde luego agradecer el voto favorable a estos dos asuntos. Con respecto al debate que inició en paralelo, que no tiene que ver con este asunto en concreto, sobre la movilidad del barrio, desde luego me consta que la concejala que era de movilidad, mi compañera Noemí Díaz, que además era concejala de distrito, mantuvo numerosas reuniones, algunas estuve yo con ella, para hablar de temas de la movilidad en el barrio y cómo el barrio tenía que mejorar esa circulación y esa movilidad en el núcleo, y motivado incluso por el desarrollo de Visma, los cambios en la calle Río, que no en la calle Cuesta, son una petición que recuerdo yo de años de los vecinos de Visma. Si ahora hay alguien en contra, me sorprendería, porque es cierto que es una petición que llevaba años llevándose a cabo y que, bueno, que pues ha visto la luz el otro día. En todo caso, como digo, eso, agradecer el voto favorable a ambos asuntos, que uno de ellos, como decíamos anteriormente, va a ayudar a mejorar el problema de la vivienda en la ciudad, porque va a poner en circulación más de 60 viviendas públicas y protegidas para ciudadanos que quieren quedarse en A Coruña a vivir y que quieren una vivienda asequible para desarrollar sus proyectos vitales y el otro porque, bueno, como decimos, es una mejora para el desarrollo de Visma, pero también una mejora para el desarrollo, para el barrio ya existente, ¿no?, de los mariñeiros. Señor Deus, el debate de siempre, me refiero, dicen que no ponemos suelo a disposición de públicos y privados para el desarrollo de vivienda y, sin embargo, venimos hoy aquí a hablar de Visma, que es un desarrollo de más de casi 4.000 viviendas que hemos puesto en circulación nosotros, precisamente para que haya suelo, tanto público como privado, tanto protegido como libre, para el desarrollo de política de vivienda. O, mencionaba el otro asunto que llevamos de la Concejalía de Urbanismo, Parque de Oza, pues creo que es otro suelo importante en el cual poder poner una bolsa muy relevante de vivienda, tanto pública, en este caso, porque tiene un porcentaje del ayuntamiento muy elevado, como además también asequible, porque hay elementos con propiedad en la zona, como puede ser la Fundación Juana de Vega, que también están interesados en promover vivienda protegida y que, bueno, pues desde su partido, desde luego, no ven con buenos ojos, con lo cual tienen, como le dije yo muchas veces, que aclararse. Si quieren desarrollar el suelo y el plan general, pues tendrán que apoyar que se desarrolle, y si no, pues pónganse ustedes en contra, que no pasa absolutamente nada. En todo caso, lo que a mí me fascina como concejal de vivienda es que hablen de la política de vivienda como si fuesen ajenos a ella. Hablan de la política de vivienda de los demás, pero es que ustedes gobiernan en la Xunta de Galicia y gobiernan desde el año 2009. Y como le recordaba la señora Veira, no solo no hicieron nada desde 2009 a 2023, sino que paralizaron por completo la agenda de vivienda que se había implementado en el mandato, en la legislatura, en este caso 2005-2009, Por este caso, como decía a miña señora Veira, por una compañera arquitecta, como era la conselleira Teresa Táboas, que pone en marcha un plan de vivienda, unha estrategia galega de vivenda, que se paraliza en el año 2009 y que no volvemos a saber nada de ella hasta el 2023, que le cambian el nombre, se inventan lo de los PIAs, pero al final cogen casi prácticamente los mismos ámbitos y las mismas zonas que estaban planificadas en el año 2009, porque, por ejemplo, el desarrollo que está haciendo la Xunta de Galicia ahora en el campus del Viña para vivienda pública y protegida es el desarrollo que tenía Teresa Táboas y la Consellería de Vivenda en el 2009 en el gobierno de Emilio Pérez Touriño para construir vivienda pública y protegida, en ese caso para estudiantes y para jóvenes. En este caso entendemos que ahora solo va a ser para jóvenes menores de 35 años. Pero es que no pueden hablar como si fuesen ajenos. El otro día hubo una iniciativa del Grupo Parlamentario Socialista en el Parlamento de Galicia para que las viviendas protegidas sean protegidas de manera permanente. Apóyenla. No están de acuerdo con la zona tensionada, pero por lo menos dennos los instrumentos que necesitamos como ayuntamiento para poder desarrollarla. Porque es que si no nos dan los instrumentos, obviamente, ya se lo dije también en este pleno muchas veces, la profecía de que no se va a cumplir es una profecía autocumplida, claro. Me refiero, no va a funcionar la zona tensionada, claro, porque como Xunta de Galicia vamos a boicotear que no funcione. Entonces, me parece perfecto, pero claro, obviamente juegan con las cartas marcadas. Ustedes tienen las competencias en materia de vivienda, pueden hacer prácticamente lo que quieran en materia de vivienda en la comunidad autónoma de Galicia. Y no lo están haciendo. Y hablan como si no pudiesen. Entonces, yo creo que es un poco loco el debate este constante sobre los datos de la zona tensionada, sobre lo que hacemos o dejamos de hacer otros, sobre lo que hace o deja de hacer el Ministerio de Vivienda, que por cierto sí que tiene redactado el proyecto de edificios de vivienda pública en Adelaida Muro, cuando ustedes son los competentes y no ejercen sus competencias. Con la salvedad que ya le digo que creo que desde el año 23 se están tomando más en serio el problema de la vivienda, pero la aplicación de la ley de vivienda, desde luego, en Galicia deja muchísimo que desear cuando no es directamente contraria a los ayuntamientos que intentamos hacer una política de vivienda en nuestros términos municipales. No voy a volver con el tema de Sardiñeira, señor Deus. Sardiñeira, si la política de vivienda del Partido Popular de 2009 a 2023 fue del centro deportivo de Sardiñeira desde, no sé, cuándo se construyó, en el 85 hasta el 26 fue nulo. Entonces, ahora, pues efectivamente, se les dijo, y lo he vuelto a reiterar en este pleno, yo creo que ya es la tercera vez ahora, que ese tema está parado por una parcelación de ese ámbito, unos cambios en lo que es el ámbito del polígono de Sardiñeira, que además están en un proceso judicial en este momento. No se puede aprobar ese estudio de detalle hasta que no esté ajustada la parcela, hecho ese reajuste poligonal en el ámbito de Sardiñeira, pero ustedes pueden tramitar todas cuantas licencias y comunicaciones previas quieran para mejorar el equipamiento deportivo de Sardiñeira. Pero como no es el tema, no vamos a darle más bola a este asunto. Agradecernos, yo creo que como corporación de nuevo que se aprueben estos dos asuntos y sobre todo agradecernos que se apruebe el asunto de Rosales, porque va a permitir que más de 60 familias puedan tener una vivienda pública y asequible en A Coruña, que es lo que necesitan. Ben, moitas grazas a todos. Procedemos á votación destes dous asuntos por separado. Se requiren maioría simple do pleno. Votos a favor do asunto número 3. Grazas, aprobado por unanimidade. Votos a favor do asunto número 4. Grazas, tamén aprobado por unanimidade. Pasamos xa ao asunto número 5, señor secretario. Asunto número 5, toma de coñecemento do escrito da concelleira deste concello, dona Noemí Díaz Vázquez, comunicando ao pleno a súa renuncia á condición de concelleira desta corporación municipal. Implica a toma de coñecemento polo pleno, aceptación da renuncia e a petición á Xunta Electoral Central de conformidade coa Lei Orgánica do Réximen Electoral Xeral do nomeamento como concelleiro do seguinte que corresponde na lista municipal. Ben, pois tomado coñecemento do asunto e como é tradición xa neste pleno cando un concelleiro ou concelleira marcha, pois terá a palabra para despedirse a señora Díaz Vázquez e despois darei unha quenda breve aos distintos voceiros, os tres voceiros, para que si teñen a ben ou non intervir en nome do seu grupo, así o fagan. Así que ten a palabra a señora Díaz. Grazas, señora alcaldesa, compañeiros e compañeiras de corporación. Este será o meu último pleno como concelleira da Coruña, por iso gustaríame dedicar unhas breves palabras de agradecemento. Hai uns días presentei a miña renuncia, como digo, ao cargo de concelleira, unha decisión moi meditada e froito dunha reflexión que levo realizando desde hai xa moitos meses. O primeiro, permítanme unha aclaración, porque nos últimos días chegaron a min mostras e mensaxes de preocupación que agradezo profundamente, sinceramente, pero esta decisión non responde a ningún problema de saúde, nin meu, nin da miña familia, estamos ben, estamos perfectamente. Trátase simplemente dunha decisión persoal e profesional tomada desde a serenidade e desde a convicción de que é o momento adecuado para iniciar unha nova etapa. Durante estes 3 anos tiven a honra de representar a cidadanía da Coruña desde esta corporación. A política supuxo para min unha experiencia de enorme aprendizaxe e unha responsabilidade que procurei exercer sempre desde o máximo respecto, a lealdade e o compromiso cara á nosa cidade. Levo destes anos unha bagaxe extraordinaria de coñecementos, experiencias e vivencias que me acompañarán sempre. Aprendín moito sobre a Coruña, sobre a administración pública e a súa xestión, e sobre todo sobre as persoas que a fan posible cada día. Por iso, o meu primeiro agradecemento é para o persoal municipal, cuxa profesionalidade, coñecemento e dedicación sosteñen o funcionamento desta institución día a día. Quixera ter tamén unha mención especial para algunhas funcionarias e funcionarios con quen construín ao longo deste tempo, desta etapa, unha relación especial de respecto e colaboración. Persoas que sempre confiaron en min, me axudaron, me orientaron e me acompañaron nesta etapa e as que vou levar comigo para sempre. Elas e elas saben perfectamente quen son. Sabedes quen sodes. Grazas de corazón por estar aí sempre. Agradezo, por suposto, ás veciñas e veciños da Coruña pola confianza, o respecto e o cariño que me demostraron durante todo este tempo. Servir á miña cidade foi unha das maiores responsabilidades e honras da miña vida, así como unha das experiencias, como digo, máis enriquecedoras que tiven a oportunidade de vivir. Quero tamén agradecer a oportunidade que se me brindou para traballar pola cidade da Coruña desde o goberno municipal e ter ademais unhas palabras para os compañeiros e compañeiras da corporación, con quen compartín estes anos de traballo e responsabilidade pública. Aínda que en moitas ocasións mantivemos posicións diferentes, sempre considerei que o debate político forma parte da democracia e que o respecto institucional debe estar por enriba de calquera discrepancia. Agora regreso á docencia, que é a miña profesión e tamén unha das miñas grandes vocacións, dando continuidade ao meu compromiso co servizo público que sempre está presente desde as aulas como durante estes 3 anos na corporación, nestes 3 anos de responsabilidade política. Fago con ilusión, pero sobre todo coa tranquilidade de ter tomado unha decisión coherente coas miñas conviccións e co camiño profesional que desexo seguir. Levo comigo moitas aprendizaxes, experiencias e recordos destes anos de servizo público e levo tamén un profundo orgullo de ter formado parte desta corporación e traballar desde as miñas responsabilidades e competencias en favor da cidade que quero. Moitas grazas a todas e todos. Moitas grazas, señora Díaz. Señora Veira, si quere intervir. Sí, pois o mesmo que dixen públicamente. Señora Díaz, Noemí, simplemente desexarche o mellor no fora do Concello, na túa volta á vida docente. Xa dixen públicamente, considero que eres unha boa persoa, que intentaches facer o mellor na túa concellaría, pero que evidentemente, bueno, pois nós temos tamén unha lectura política de todo isto, creemos que, bueno, que é unha perda, non? Que despois de 3 anos de mandato de experiencia acumulada, bueno, pois teña que marchar unha persoa do goberno, unha persoa que ademais, bueno, pois, independentemente das nosas críticas que facemos sempre no pleno e públicamente, non? En diversas materias, Bueno, pois unha persoa que ao final coa que tamén dialogamos en distintas ordenanzas e demais, que se pode dialogar contigo e que, bueno, pois é unha pérdida en realidade para a cidade, non? Lamentamos, bueno, pois, que finalmente pola maneira na que está gobernando esa cidade, bueno, pois haxa unha perda dunha persoa que ademais leva unha responsabilidade tan importante como é a de mobilidade, non? Non quero afondar máis na lectura política por unha cuestión de elegancia e de respecto a ti, nada máis. Moitas grazas, señora Veira. Turno para o PP, señor Lorenzo. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, señora Díaz, verdad, decía usted que había aprendido mucho en la política. Nosotros queremos decirle que hemos también aprendido mucho de usted, porque independientemente de la discrepancia política, queremos agradecerle siempre el buen trato que tuvo con la oposición, el diálogo y la empatía y la consideración. Y después, pues habernos escuchado, porque creo que a veces es muy importante, aunque seamos rivales políticos y haya discrepancias, es bueno hablar los unos con los otros. Sin eso usted nos dio una lección a todos. También quiero dirigirme a usted de una manera personal. En este pleno, en esta sala, yo escuché muchos discursos, muchas intervenciones, pero hubo una que me tocó el corazón y me emocionó. Me emocionó porque cuando usted, no sé si lo recuerda, el día que celebramos el matrimonio igualitario, tuvo usted una intervención con la cual yo me sentí plenamente identificado, porque cuando narraba usted una serie de circunstancias que muchos hemos vivido. Fue un mensaje tremendamente valiente, fue un mensaje tremendamente importante, creo, en ese momento. En esta semana que estamos viviendo, la Semana del Orgullo, creo que es muy importante ponerlo en valor. Lo que usted hizo en su momento de tirar muros y abrir caminos, caminos que por supuesto no tienen marcha atrás. Por eso quiero agradecerle, ya le digo, aquel día yo me emocioné mucho, creo que fue la única vez que me emocioné en este pleno, pero sí agradecerle, por supuesto, todo su trabajo que ha sido extraordinario, desde la discrepancia política, desearle lo mejor en esa vuelta a la docencia, con lo cual me da cierta envidia, yo también fui docente y lo llevo dentro el gen de la educación, y sobre todo desearle la máxima felicidad en su vida privada, en su vida personal, porque es lo que se merece una persona con un gran corazón como usted. Muchísimas gracias. Moitas grazas, señor Lorenzo. Señor Lage. Grazas, señora alcaldesa. Bueno, téñoche ás miñas costas, resulta un pouco complicado falar po micro e para atrás. Sí quero decir algunhas cousas que me parece importante en nome de todos os compañeiros e compañeiras, non? Foi unha honra para nós compartir contigo, Noé, estos 3 anos. Sei da túa dedicación, do teu empeño en sacar cousas adiante. Sei tamén que esa vocación de entrega ao público non é sempre un traballo fácil e por eso estamos inmensamente agradecidos á túa entrega. Sei que na túa volta á profesión seguirás a deixar unha pegada positiva e progresista, como ti és. Grazas por todo o tempo adicado a este traballo, que son 24 horas ao día, 7 días á semana, e gracias tamén por tantas horas de adicación para facer o mellor posible o mundo que nos rodea, non? Está claro que os que pasamos por aquí pois sabemos o que é isto, que é unha entrega permanente ao público, derivada da responsabilidade que temos para conseguir que as cousas saian adiante. Ti sempre puxeches todo o teu tempo e toda a túa dedicación para facer dos barrios desta cidade lugares millores do que eran. Os resultados están aí, á vista, e o teu traballo sempre será recordado con admiración e con cariño. Moitas gracias, Noé. Ben, pois, como alcaldesa presidenta e compañeira, únome ás palabras adicadas polos voceiros e eu quería pois despedirte hoxe ata logo cun agradecemento de ter aceptado aquela proposta que nunha tarde primaveral pois te fixen, ti e mais eu sabemos onde, que aceptaches sabendo que, bueno, pois, a actividade política, a entrega ao servizo público implicaba renuncias persoais e profesionais. Hoxe Pois das ese paso de retomar a túa vida profesional exitosa, tanto no sector privado como no sector público, unha vida profesional que bueno, pois, deute esa experiencia e todo ese bagaxe que quedarán aquí no Concello e que deixaches exercendo as responsabilidades, primeiro en medio ambiente e despois en mobilidade e infraestructuras, responsabilidades exixentes que fixeron que bueno, pois dedicaras moitísimo tempo ao servizo público. E eu quero pois recoñecer todo ese traballo, esa entrega, todo ese apoio que tiven sempre en ti como concelleira do Goberno, pero tamén como compañeira, e desexarte o mellor, porque ao final a vida afortunadamente sigue, non se circunscribe a estas catro paredes, e felicitar tamén, si mo permites, a Marta e a Sabela, que poderán disfrutar todavía máis de ti, do tempo, da vida, unha vida que agardo sexa longa, feliz e que a disfrutes. As portas deste concello, que son as portas da túa casa, estarán sempre abertas para ti. Así que moitísimas grazas. Rematamos aquí este asunto número 5 e cando queiras, pois, podes xa marchar. Ben, pois continúa o pleno coa parte non resolutiva do mesmo, señor secretario. Control e seguimento da xestión, tomas de coñecemento das resolucións da Xunta de Goberno Locales da número 10.521 do 8 de xuño de 2026 a número 12.080 do 27 de xuño de 2026. E dos decretos de alcaldía desde o número 4.342 do 8 de xuño de 2026 ao número 4.966 do 27 de xuño de 2026. A continuación, mocións, rogos e preguntas. Moi ben, pois comezamos coas mocións do BNG. A primeira delas, sobre actuacións para afrontar as vagas de calor. Quen? Ah, señor Soto, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, non quero comezar sin enviar un afectuoso saúdo a todas as persoas desta cidade que teñen familiares e amizades en Venezuela e que foron afectadas polo terrible terremoto que se sufriu a semana pasada. Ben, nos traemos aquí unha moción sobre as vagas de calor. Como se sabe, son eses episodios de calor extraordinarios que se sosteñen durante o tempo e que son causados pola acción do home, polo cambio do home e das mulleres, evidentemente, polo cambio climático, que cada vez, segundo as previsións das persoas expertas, van ser máis fortes e máis frecuentes na nosa área xeográfica. Unha noticia publicada hoxe dicía que a causa das vagas de calor faleceron 105 persoas en toda Galiza nos meses de maio e xuño, 69 das cales foron na provincia da Coruña. Ben, como se di nesta moción, na parte expositiva, as vagas de calor non afectan igual a todas as persoas, hai un maior impacto, por suposto, en persoas da terceira idade ou persoas con certas doenzas crónicas e, por suposto, tamén en persoas en recursos económicos para financiar unha climatización axeitada dos seus fogares, porque a pobreza enerxética agora tamén golpea no verán. Esta moción ten como obxectivo propoñer medidas para coidar destes colectivos ante un fenómeno novidoso e perigoso para o cal as administracións públicas non están adecuadamente preparadas, consideramos nós. Nós pensábamos que os grupos do Partido Popular e do Partido Socialista farían máis propostas, engadirían máis propostas en forma de emenda a esta moción. Lamentamos que non teña sido así, esperamos que o Partido Popular aforre Os chascarrillos aos que nos teñen acostumados cada vez que o BNG fai propostas serias para mellorar esta cidade. E, en fin, nesta moción partimos de dúas clases de propostas diferentes. Por unha banda, propoñemos un protocolo municipal, un protocolo que é bastante amplo e que, bueno, pois, basicamente intenta garantir unha adecuada atención ás persoas da terceira idade, ás persoas sen fogar, que intenta tamén que se creen refuxios climáticos nos edificios públicos para que permanezan abertos con unha temperatura axeitada e que podan acoller a todas esas persoas que non poden ter unha temperatura axeitada nos seus fogares. Tamén creemos que é necesario impulsar unha campaña de sensibilización dirixida á veciñanza para divulgar hábitos saudáveis durante as vagas de calor, pero tamén para identificar os síntomas do golpe de calor. En fin, tamén consideramos que é necesario instalar elementos de refrixeración en todos os servicios públicos municipais, así como obrigar a empresa concesionaria dos transportes a manter en boa temperatura os buses desta cidade e, en fin, obrigar tamén as concesionarias municipais a negociaren cas representacións de traballadoras e traballadores a reorganización dos seus horarios, sobre todo daqueles servizos que están sometidos a un maior estrés térmico. Xa vamos rematando, creemos que é necesario cambiar o chip no que ten que ver co urbanismo desta cidade, son necesarias máis zonas verdes de arborado, é necesario máis sombra, é necesario que haxa máis fontes e que funcionen esas fontes. En fin, pedimos o seu voto favorable, pero tamén lles pedimos como goberno da Coruña e como goberno de Galiza que inclúan este asunto nas súas axendas. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Soto. Turno para o Partido Popular, señor Amado. Buenos días a los presentes y a los que nos siguen por streaming. Votaremos a favor de este texto porque el clima no espera. Pero miren qué paradoja. Votar a favor es firmar el acta de defunción de la credibilidad de Inés Rey. El texto pide refugios climáticos y sombras, es decir, todo lo que este gobierno no ha hecho en 7 años de infatigable propaganda y nula gestión. Hablemos de movilidad y servicios públicos. Esa gran bandera de escaparate. Nos venden una transición ecológica idílica mientras el bus urbano languidece. Autobuses obsoletos que en plena hora de calor se convierten en saunas con ruedas. ¿Cómo van a convencer a un coruñés que deje el coche si subirse al bus es un deporte de riesgo para nuestros mayores? Claro, el aire acondicionado del coche oficial funciona de maravilla. Y ya que hablamos de aire acondicionado que no funciona, dense una vuelta por la plaza de Lugo. Es incomprensible que en plenos episodios de calor extremo los placeros tengan que trabajar asfixiados porque el sistema de climatización sigue estropeado. Exigen refugios climáticos para la ciudadanía mientras convierten uno de nuestros mercados emblemáticos en un auténtico horno para los trabajadores y clientes. Menos discursos y arreglar el aire acondicionado, por favor. Hablemos de urbanismo. Una ciudad segura contra el cambio climático protege su verde. Aquí la política de Inés Rey es más de motosierra y hormigón. Nos han dejado sin los olmos de San Carlos, del Jardín San Carlos, sin la haya centenaria, y talan las palmeras a causa del picudo rojo. A cambio, nos regalan leiras parques como la del Agra de Orzán o plazas duras que parecen sartenes, como el parque infantil de la estación del ferrocarril, ideales para freír huevos al sol. No hay pérgolas, no hay árboles, y encontrar una fuente de agua que funcione en esta ciudad es casi un milagro de la Virgen del Rosario, y ya no digamos alguna válida para las mascotas. Y acabo con lo más grave. el acoso a la estructura pública y la nula sensibilidad democrática de este Gobierno. El texto pide proteger a los operarios del estrés térmico. Pero ¿cómo va a proteger este Gobierno a los de fuera si tiene amedrentados a los de dentro y amordazados a los vecinos de la calle? Lo estamos viendo en los juzgados. Funcionarias de urbanismo perseguidas señaladas solo por cumplir con su deber y enviar información a la Fiscalía. Y ante el escándalo, la brillante solución de la alcaldesa no es investigar, sino poner una querella a Miguel Lorenzo para intentar amordazar a la oposición. Y la señora Avia Veira diciendo que es Sálvame Deluxe. Pero es que además esa mordaza se la aplican directamente a los coruñeses. Miren el desprecio a la participación democrática con la negativa de Inés Rey a permitir que los vecinos de la calle Tomás Fábregas intervengan hoy en el escaño ciudadano. Escaño ciudadano solicitado en tiempo y forma y que no se han dignado ni a contestar. Tienen miedo a escuchar la realidad de los barrios. Prefieren cerrar el micro de María Pita antes que dar la cara ante las quejas legítimas de la vecindad. Estamos ante un gobierno en descomposición. A Coruña no aguanta más a Inés Rey ni la aguantan sus compañeros de gobierno. Votamos a favor por responsabilidad con la vecindad, pero no se equivoquen. Este texto es un retrato del fracaso de Inés Rey. Menos selfies de agencia urbana, agenda urbana, menos vetos a los vecinos y un poquito más de gestión real, por favor. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Amado. Turno para o Goberno. Señora Canosa. Grazas, señora alcaldesa. Imos votar a favor desta moción porque compartimos a preocupación que traslada o Bloque Nacionalista Galego. As vagas de calor e os episodios de temperaturas extremas xa son unha realidade que temos que afrontar tamén as cidades atlánticas, pero temos que facelo, como referiu o señor Soto, en coordinación coas administracións competentes en materia sanitaria supramunicipais, evidentemente. A Rede Española de Cidades polo Clima recomenda aos municipios, especialmente aos que teñen maiores riscos, desenvolver plans de acción ou protocolos con medidas estructuradas en prevención, resposta inmediata e comunicación e señalización. O primeiro paso dese proceso é identificar as poboacións máis vulnerables. En ese sentido, desde a Concellería de Benestar Social xa se teñen realizado protocolos de actuación ante situacións de alerta meteorolóxica para persoas maiores en situación de dependencia ou en situación de rúa. No caso das persoas maiores ou en situación de dependencia, o servizo de teleasistencia e o servizo de axuda no fogar dan resposta a 3.385 persoas. Si existise necesidade de alerta decretada polos organismos competentes, se podería activar tamén ese coidado. Tamén podería dar o SEMUS apoio e soporte nestas situacións. No caso das persoas sen fogar, existe un circuito de resposta urxente, igual que cando hai alerta de frío, tamén neste caso. É a través dos servicios sociais, en coordinación co Servicio de Atención en Rúa e do SEMUS, que se localiza e se traslada as persoas sen fogar aos distintos centros de atención ou albergues. Se recollía na moción esa importante rede de centros cívicos que temos na nosa cidade e, efectivamente, son configurados como servizos de proximidade, están nos distintos barrios e poden funcionar como espazos para o control climático. No relativo a outros a centros educativos, por exemplo, podemos estudalo, a maioría dependen da Xunta, o que nos parece importante é analizar o calendario e os horarios, xa que en período no lectivo están pechados normalmente, non? Son algunhas cuestións nas que se están facendo, pero a resposta non pode ser únicamente asistencial ou de carácter preventivo. Teñen razón, ten que ser tamén urbana e estructural, e precisamente proxectos como Plantagra ou Coruña Verdea avanzan na dirección desta moción. Por certo, plantáronse neste mandato 1809 novas árbores na cidade. E dicir que a FEMP tamén propón a instalación de sombreado artificial. En ese sentido, se está cubrindo o parque do Ventorrillo e tamén hai o proxecto para un segundo parque na cidade. Non é moito, hai que ir traballando nese sentido. E tamén se están deseñando 3 pérgolas bioclimáticas. Se teñen dado algúns pasos, por suposto, o tema do bus urbano hai que traballalo e abordalo con rigor dentro do marco contractual no que se está a traballar. E, sobre todo, o que pensamos que é unha tarea pendente e que o imos facer é reforzar a comunicación á veciñanza nestes episodios de calor. Pero, señor Amado, a planificación sanitaria, os niveis de alerta e os criterios clínicos corresponden á Xunta, ao Sergas e mesmo a plans estatais. Imos apoiar esta moción porque adaptar a cidade ás vagas de calor tamén é facer política social, tamén é coidar das persoas máis vulnerables. E remato, é construír unha Coruña máis verde, máis habitable e mellor preparada para o futuro. Nada máis pola miña parte, moitas grazas. Ben, moitas grazas, señora Canosa. Imos proceder á votación desta moción. Votos a favor. Moitas grazas. Queda aprobada por unanimidade. Segunda moción do BNG sobre a área de prestación do taxi. Señora Veira. Moitas grazas, señora alcaldesa. Pois, efectivamente, traemos aquí a debate deste pleno unha moción para que vostede se sente a dialogar co sector do taxi. Porque nós o que non podemos entender nin admitir é que vostede faga un acto absolutamente electoral e propagandístico no palesco no que se gaba de ser a alcaldesa do diálogo e a continuación diga públicamente que non se vai sentar co sector do taxi para contrastar con el esa proposta da Xunta de Galiza de constituir unha área de prestación do taxi que implicaría os concellos da Coruña e os concellos da comarca. Por certo, unha área de prestación do taxi, cunhas reunións nas que precisamente a concelleira de Mobilidade, a señora Díaz, que xa non é concelleira de Mobilidade, que xa non é concelleira desta corporación, non estaba. Non estaba nesas reunións, cousa que evidentemente nos chama a atención. Desde logo, nós compartimos o obxectivo de conseguir unha maior cooperación entre concellos e a mobilidade metropolitana. Témolo dito en numerosas ocasións, falemos do bus, falemos do tren, falemos do barco ou falemos do taxi. Desde logo que hai que dar unha mellor prestación a toda a comarca. Pero esta área de prestación conxunta do taxi para a contorna da Coruña o que supón é unha modificación sustancial da prestación deste servizo, tal e como a entendíamos, non? E agora mesmo está a xerar unha fonda preocupación entre unha parte moi importante do sector do taxi, coa que, como dicimos, non se ten nin consultado nin contrastado esta proposta. E a nós chámanos moito a atención como cando desde o BNG criticamos esa absoluta permisividade do goberno local para que funcionen con total normalidade os VTCs facendo viaxes urbanas, incumprindo a ordenanza municipal e incumprindo a legislación galega, a señora Rey dice é que non hai suficientes taxis na cidade. Non temos suficientes taxis na cidade, pero témolos para repartir con Cambre, con Oleiros, con Arteixo. Un pouco raro, non? Se non hai taxis suficientes para atender ás coruñesas e coruñeses, como imos ter taxis para compartir? É algo raro de conxugar ambas as dúas cousas. A ver si detrás deste apoio tan maravilloso e magnífico que lle deu o goberno de Inés Rey, polo menos públicamente, a esta proposta da Xunta de Galiza, vai estar outra cousa. A ver si a señora Rey o que quere é por detrás aquí facer xogo revolto e que entren na Coruña todos os taxis da comarca e que poidan facer os VTCs as viaxes que queiran na cidade. Xa lles digo que nós non imos consentir que a área de prestación do taxi, si se vai impulsar na cidade da Coruña, ten que ser dialogada co sector do taxi. Senón, o BNG non vai estar a favor desa área de prestación conxunta. E non imos admitir que isto sexa un coladeiro para que os VTCs funcionen na cidade baixo ese paraugas. Nós non estamos de acordo e non o imos consentir. Remato xa dicindo que a creación desta área de prestación do taxi conxunta debe fundamentarse en estudos técnicos rigorosos, transparentes, actualizados, que acrediten esa necesidade, os beneficios reais e o impacto que vai ter sobre cada un dos municipios implicados. Sen iso, evidentemente, e sen diálogo co sector, nós non imos amosarnos a favor desta medida. Pedímoslle que utiliza o eslogan de ser unha alcaldesa dialogante, polo menos que iso vai acompañado dunha práctica. Nada máis. Moitas grazas. Turno para o PP, señora Catalán. Muchas gracias, señora alcaldesa, y buenos días a todos. La señora Rey ha vuelto a hacer alarde de sus peores formas, tomando decisiones de manera unilateral y sin contar con el taxi para formar parte del proyecto de creación de un área de prestación conjunta, o APC, propuesto por la Xunta. Como bien dicen sus socios de gobierno y cómplices de todas y cada una de sus andanzas, esta iniciativa supondría, en caso de salir adelante, importantes cambios en el modelo de gestión actual del servicio de taxi. Por un lado, la propuesta de la Xunta para el APC vendría a optimizar las condiciones del servicio, mejorar la imagen y la atención prestada por el taxi, tal y como demandan usuarios y profesionales del sector. Por otro lado, señora Veira, ustedes hablan de que esa modificación debe de estar sujeta a un verdadero proceso de diálogo, participación, consenso y contar con informes técnicos rigurosos, transparentes y actualizados que acrediten la necesidad, el impacto y los beneficios reales del cambio. Negro sobre blanco, señora Veira. El papel puede con todo. ¿De verdad piden transparencia, consenso, participación, rigor? Saben de sobra que esas palabras no caben en el diccionario de la señora Rey, como tampoco caben el diálogo, el análisis o la planificación. Miren, llevamos 7 años viendo cómo este BNG aguanta del gobierno más inoperante de la historia de la ciudad. 7 años de letanía, entre dimes y diretes, donde el BNG prefiere hablar en clave de sálvame deluxe, mientras tenemos una ciudad a la deriva, insegura, sucia, sin infraestructuras decentes y con una movilidad cada vez más imposible en coche, en bus o en taxi. No podemos decir lo mismo de los VTCs, ¿verdad? Porque, por lo que sea, son ajenos al control municipal. Por tanto, con esta moción se pone en evidencia otra vez ese modus operandi tan propio de un gobierno en decadencia. Porque la señora Rey no ha defendido nunca al taxi y no lo va a hacer justo ahora. Es vergonzoso el abandono, la desconsideración hacia un sector esencial en la movilidad urbana y metropolitana, principalmente para personas mayores, con movilidad reducida y ciudadanos que dependen de un transporte disponible de forma continua. Evidentemente vamos a votar a favor de su moción, pese a tener claro que es otro brindis al sol. Les recuerdo que llevamos 3 concejalas en el área de movilidad en este mandato y seguimos sin un nuevo PEMUS y sin la ordenanza de VTCs. Por cierto, le deseo todo lo mejor en su nueva etapa a la señora Noemí, una mujer comprometida y gran profesional. No auguramos un buen futuro, en todo caso, para esta área, teniendo en cuenta los tiempos, las formas y, por supuesto, la pésima gestión de la seguridad ciudadana que ya conocemos. No obstante, dejaremos, como bien dicen por ahí, que el tiempo ponga a cada uno en su sitio. Por ahora, estamos ante un fin de ciclo, cuesta abajo y sin frenos. Son las consecuencias inevitables de sus promesas vacías de mirar para otro lado como Santos Cerdán e ir contra el interés general como P.S. Qué duro debe de ser, señora Rey, tener a los suyos espetándole las verdades sin rodeos, ambages ni tapujos. Ni siquiera en la trinchera se está cubierto cuando el fuego es fuego amigo. Nada más y muchas gracias. Moitas grazas, señora Catalán. Señor Lage. Grazas, señora alcaldesa. Ben, en primeiro lugar, anunciar que imos a votar a favor desta moción. Non entra en contradicción con ningunha das decisións que ten tomado o goberno municipal e a partir de aquí, pois, facer algunha aclaración que eu creo que é importante, non? Non só a nosa alcaldesa anunciou o diálogo co sector do taxi, senón que si cando fan estas propostas se documentaran, saberían que o martes 7 de abril hai acta ao respecto, a ten a propia Xunta de Galicia, non ten por que tela o BNG, eso é normal. Os que veñen a falar aquí de outros temas, pois, en fin, supoño que se comentan por sí solos. Agora, si queremos falar dun asunto con un pouco de rigor, o normal é coñecer a información, salvo que sexa falar de todo menos do asunto. Pódese discrepar, e evidentemente, señora Veira, eu discrepo con vostede en que os VTCs vayan a desaparecer. Eu creo que os VTCs non chegaron para desaparecer, dependen dunha normativa autonómica e esa normativa autonómica di o que di, non di nada do que vostede di. Eso o primeiro. O segundo, a área de prestación conxunta do taxi propúxose por parte deste Concello, ao igual que da Xunta de Galicia, na reunión que se celebrou o pasado 7 de abril. Por certo, coa participación das dúas entidades que representan aos taxistas da Coruña, Radiotaxi e Teletaxi. Co cal, cando se trae unha proposta ou se fan afirmacións, como mínimo, primeiro pódese preguntar, pero supoño que pódenlle preguntar á directora xeral de Mobilidade da Xunta de Galicia, que estaba presente, e hai acta. Eu imagino que o Partido Popular non fala co goberno autonómico, nin ca súa ex compañeira de mobilidade. Veñen aquí a falar de outra cousa, pero isto, ao mellor solo con que leran os periódicos xa era suficiente, non tiñan que preguntarlle a nadie, pero por si tiñan dúbidas de si era verdade, podíanlle preguntar á directora xeral de Mobilidade. Directora xeral de Mobilidade, que conxuntamente con este concelleiro que asisteu en representación da alcaldesa a esa reunión, propuxo a área de prestación conxunta, que se ten que constituir a través do diálogo e da cooperación cos concellos da área limítrofe. E, polo tanto, estamos nunha fase absolutamente inicial. Tan inicial, fíxense vostedes se hai diálogo, que o próximo 16 de xullo hai unha xuntanza no Palacio Municipal de María Pita cas dúas asociacións do taxi para falar de que proposta imos a levar á seguinte mesa, xa para ver como se dan os seguintes pasos e como se desarrolla. Co cal, bueno, eu non sei se viven noutra realidade, pero está ben o de facer oposición e é normal que fagan todas as críticas que queiran. A min o que me sorprende é que digan algunhas cousas que teñen Un contraste fácil. Tamén nos veremos, si vostedes queren, si as propostas que fan non só son de cara á galería, tamén nos veremos cos grupos municipais ao longo deste mes de xullo para ver que propostas teñen e que aportacións teñen. Agora, para nós a prioridade son os cidadáns, unha área de máis de 400.000 habitantes, a través do diálogo cos concellos limítrofes, e o que lles podo dicir é que vexo unha boa disposición de forma moi mayoritaria por parte dos concellos. Agora ben, o problema da mobilidade na cidade e na área metropolitana non se resolve só ca área de prestación conxunta. E sí, trátase tamén de que os taxis da Coruña teñan a posibilidade de desenvolver a súa tarefa o mellor posible e coa área máis extensa posible. Remato, señora alcaldesa, por eso imos a falar de como facelo. Pero, por certo, isto responde tamén a unha proposta na que participaron as asociacións de taxis. Non sei por que lle dá a cabeza, señora Veira. É dicir, o día 7 de abril prodúxose unha xuntanza donde participou a Xunta de Galicia e estaban as asociacións do taxi, que manifestaron alí a súa conformidade. Como se faga, como se vai a desenvolver, aínda non se entrou. Pero a vontade de que isto sea un instrumento útil, desde logo, compartímoslo todos os que estábamos nesa mesa de forma moi mayoritaria. Ben, o cal, rematou bueno, o creo tempo. que vou ter a información. Quedou claro, sí. Nada máis, gracias. Procedemos á votación desta moción. Votos a favor. Grazas. Terceira e última moción do BNG sobre un plan de inclusión social. Señor Lage, como primeiro tenente, se me pode sustituir brevemente na presidencia e darlle xa a palabra ao grupo do BNG. Sí, señor Soto, ten a palabra. Grazas, señor tenente de alcaldesa. Ben, antes de nada, quería amosar ou deixar, digamos, constancia do meu estupor. Acabamos de debater unha moción sobre medidas para as vagas de calor. Eu dixen que había unha noticia deste día que dicía que había 69 persoas falecidas nesta provincia só por este problema, e sorpréndeme moito de que dende o Grupo Popular o que se suscite aquí sexan cuestións que non teñen nada que ver con esta problemática e que non vañan a resolver esta problemática nin sequera a facer ningún tipo de propostas. Eu creo que é realmente lamentable iso. Ben, sobre a moción do Plan de Inclusión Social. A Coruña conta cunha serie de entidades sociais moi ampla, cunha rede de entidades sociais moi ampla e activa, e durante as negociacións dos orzamentos no BNG sempre temos coidado de que o seu financiamento por parte do Concello sexa o axeitado, aínda que consideramos que moitas destas entidades están levando a cabo funcións que o Sergas debería exercer por si mesmo como parte da súa carteira de servizos. Moitas destas entidades nos din a nosa principal arela é desaparecermos e que o servizo que nos estamos prestando sexa prestado polo Sergas. Nós propoñemos este plan para ter mellor información sobre a cidade e así mellorar a forma en que se prestan os servizos sociais municipais. A primeira tarefa entendemos que debe ser levar a cabo unha análise exhaustiva das necesidades da veciñanza. Trátase de necesidades que están en constante cambio e que exixen, polo tanto, un coñecemento actualizado. Por iso propoñemos que o plan de inclusión social comece por un estudo que permita coñecer as necesidades dos colectivos vulnerables, así como as necesidades de cada distrito para valorar que situacións novas é necesario atender. A maneira de facelo consideramos que debe pasar por escoitar as entidades, a outras administracións públicas e o cadro de persoal dos servizos municipais. Pero este plan tamén serviría para facer máis efectivos os nosos servizos sociais. Miren, nas reunións que mantemos frecuentemente con estas entidades sempre nos trasladan que desexarían unha mellor coordinación cos servizos sociais do Concello, compartindo información que permita facer máis eficiente a asignación dos recursos de que dispoñen. Isto pódese levar a cabo de forma respectuosa coa protección de datos persoais, pois o que se trata é simplemente de compartir a información mínima para garantir unha boa atención a todos e a todas as persoas usuarias. Ademais, este plan serve para chegar a máis xente que o necesita, porque é necesario que os servizos sociais do Concello conten cun protocolo de información aos seus usuarios e usuarias en atención ás necesidades específicas que podan presentar. Debe terse en conta que os servizos sociais municipais son moitas veces o primeiro contacto que teñen as persoas con necesidades de apoio coa rede pública de coidados. E tamén nesta cidade, hai persoas con determinadas doenzas que descoñecen que existen entidades especializadas na atención e cuidado dos pacientes cos. Outro tanto pódese dicir de persoas que se atopan en determinadas situacións socioeconómicas, tendo en conta que a intención das entidades é poder ampliar o número de persoas que atenden, así como que moitas veces estas entidades son sostidas en parte con diñeiro público, no BNG consideramos que o Concello debe facer un esforzo para divulgar a existencia e a carteira de servizos destas entidades de forma que podan chegar á xente que o necesita. E finalmente rematamos dicindo que propoñemos tamén este plan para traballar na prevención, pois creemos que é necesario diseñar un paquete de medidas que sirvan para traballar na prevención da vulnerabilidade social. Consideramos que os servizos sociais municipais están centrados moitas veces en atender situacións consolidadas, en paliar as consecuencias da exclusión social. E creemos que isto é necesario, pero tamén pensamos que os poderes públicos deben facer un esforzo á hora de traballar na prevención deste tipo de situacións. Por iso é fundamental identificar colectivos en risco de exclusión social e traballar en ámbitos como a vivenda, a educación, a formación laboral, a saúde pública ou o lecer. Sabemos que o goberno local ten iniciativas neste sentido en moitos destes ámbitos, pero creemos que se pode facer moito máis e máis. Pido o seu voto favorable para esta moción. Grazas. Gracias, señor Soto. Polo Partido Popular ten vostede a palabra. Grazas, señor Lage. Bo día a todos e a todas. Nós, que vaya por diante, señores e señoras do BNG, que imos a votar a favor da súa moción, como non podería ser de outra maneira, tendo en conta que hai que respaldar sempre aquelas persoas da nosa cidade que se atopan nunha situación de maior vulnerabilidade. Pero que vayamos a votar a súa moción non quita para que vostedes teñan que escoitar algunha verdade incómoda. A nós sorpréndenos moito que vostedes hoxe aquí, na súa moción, veñan pedindo maior cooperación, maior coordinación, maiores recursos para as entidades sociais, maiores medidas de inclusión social e despois apoien vostedes uns orzamentos que nada teñen que ver con esta realidade. Vostedes no ano 25 queixábanse de que se levaron a cabo uns orzamentos que conlevaron un déficit para o Concello de 12 millóns de euros. E no ano 26 votaron uns orzamentos que iban acompañados dun informe do interventor no que se dicía claramente que o déficit pode chegar neste ano ata os 21 millóns de euros. Vostedes son capaces de votar a favor do orzamento da empresa pública Emalsa, municipal Emalsa, e despois votar en contra de que os seus beneficios pasen a mans do Concello. É dicir, nin novum sub soli. Sempre, sempre, sempre navegando nos mares da contradición, da ambigüidade e, como non, nos mares da hipocresía. Miren, a inclusión social non se constrúe a base de mocións. A inclusión social constrúese a base de decisións orzamentarias. É moi fácil chegar aquí e levar a cabo un discurso do grande traballo que levan a cabo as entidades do tecido social. O difícil é despois manter ese discurso á hora de aprobar os orzamentos. E aí o BNG cala, porque o BNG apoiou uns orzamentos que non actualizaron os convenios das entidades, conforme a realidade o exixe. E o custe da vida sube, sube a comida, sube a electricidade, suben os alugueiros, suben os salarios dos profesionais. A maioría das entidades sociais están a ofrecer cada vez máis servizos e atender a máis persoas. É dicir, teñen que facer máis con menos. E non hai que esquecer que unha grande parte da atención que se lle presta ás persoas en situación de vulnerabilidade desta cidade recae nas mans das entidades, que son as que están a carón das familias con máis dificultades, dos nenos e nenas en risco de exclusión, tamén das persoas maiores, das persoas con discapacidade, das persoas sen fogar. E se vostedes queren apoiar a estas entidades, no canto de dar discursos ocos, o que teñen que facer é facilitar que se lles dote dos recursos necesarios. Ese é o que teñen que facer. E a nós gustaríamos que este entusiasmo que amosan vostedes a defender esta moción o amosasen tamén cando teñen a oportunidade de exixir orzamentos máis ambiciosos para estas entidades. Porque as palabras non pagan facturas, as declaracións institucionais non pagan os salarios dos profesionais. E por moitas mocións que presentes non vai facer que as entidades poidan manter os seus servizos abertos. Por tanto, repito, imos a votar a favor desta moción porque estamos totalmente a favor de respaldar ás persoas que se atopan nunha situación máis desfavorable e porque creemos que as entidades precisan de estabilidade, precisan dun financiamento suficiente, precisan de menos burocracia, pero sobre todo o que precisan é dun goberno municipal que estea á altura da súa extraordinaria labor. Mais nada, pola miña banda, moitas gracias. Moitas grazas, señora López. Turno para o Goberno. Señora Canosa. Grazas, señora alcaldesa. 3.600.000 euros en convenios nominativos, señora López. A verdade é que eleccións por parte da Xunta de Galicia, cero. Quero agradecer en primeiro lugar a moción presentada polo BNG, xa que nos permite dar conta do traballo realizado. Como saben, un plan de inclusión non é un documento teórico, sen máis, é moito menos unha guía de recursos. Un plan de inclusión municipal require de planificación, dunha diagnose e especialmente de coordinación co tecido social. Dito isto, o plan de inclusión social do Concello da Coruña está na axenda municipal, está no orzamento municipal e, por suposto, é unha liña de traballo da Concellería. Xa se falou deste tema no Consello Social do mes de marzo e precisamente activamos este consello para que sexa un espazo de participación e de traballo do tecido social da cidade, das entidades co Concello. O proceso de licitación deste plan está ben avanzado e esperamos poder lanzalo no mes de setembro, pero máis que falar dunha data concreta, se mo permiten, como profesional do sector sociosanitario, o que me parece máis relevante, ademais de como concelleira, o que me parece máis relevante é facer un plan que estea apegado á realidade local, que sexa útil, que sexa traballado coas entidades e coas compañeiras dos servizos sociais. Non queremos un documento desconectado. A moción pide, en primeiro lugar, un diagnóstico das necesidades por colectivos. E eso, desde os equipos de atención social do Concello, faise no día a día. Neso consiste a intervención, dispoñen da información. Pero por primeira vez temos ademais unha ferramenta propia de análise da vulnerabilidade urbana, unha ferramenta construída na Concellería, que bebe dos datos do INE, cunha metodoloxía basada nos criterios do Ministerio e nos indicadores AROPE, que son os que miden o risco de pobreza e de exclusión. Esa ferramenta permite mapear a vulnerabilidade e identificar as zonas de maior risco co obxectivo único de desenvolver políticas públicas máis axeitadas para cada barrio, para cada zona, para cada distrito. É unha ferramenta que está en continua mellora precisamente nestes momentos estamos intentando incorporar datos da atención municipal, o que non está sendo fácil, o que está facendo a xefa de departamento, Soraya, que desde aquí lle mando unha aperta, manualmente, porque non corresponden os equipos de atención onde están ubicados cos distritos censais. Así que, quería tamén comentalo e agradecer todo o traballo. O segundo que din na moción é dar información ás persoas usuarias. Pois miren, só no ano 2025 os servicios de atención fixeron 54.000 entrevistas. Esa é a base do traballo diario das educadoras sociais e das traballadoras sociais deste concello. E terceiro, a colaboración co terceiro sector. Temos arredor dun centenar de convenios nominativos, 3.600.000 euros. Se traballa man a man con todas as entidades. A coordinación coas entidades existe, polo tanto, é positiva e é imprescindible, pero o intercambio de información, señor Soto, é un tema delicado. Non pode ser indiscriminado, xa sei que vostede non o propone esa liña, pero non é fácil. O que sí temos que reforzar Remato, é unha tarefa importante é facer un seguimento máis preciso dos programas que financiamos, quizáis, con máis trazabilidade, máis indicadores e máis avaliación. Pensamos que o plan de inclusión o que vai a permitir é ordenar precisamente, sistematizar, avaliar e reforzar unha rede e un traballo que xa existe. E antes de rematar, se mo permite, a señora alcaldesa, facer solamente unha pequena reflexión. A inclusión, señora López, en boa medida é unha responsabilidade da Xunta de Galicia. Así o refire a Lei 10/2013. Por certo, como está esa responsabilidade? A Asociación de Directoras e de Xerentes de Servicios Sociais califica os servicios galegos como débiles. Galicia se sitúa no posto 13 de España en gasto por habitante. Esta cidade lidera o gasto por habitante das catro cidades galegas, así que leccións en materia de compromiso social as xustas. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Canosa. Procedemos á votación desta terceira última moción do BNG. Votos a favor. Moitas grazas, queda aprobada por unanimidade, son prácticamente as 12, si lles parece, paramos aquí, facemos unha pequena pausa, retomamos ás 12:15. Ben, retomamos a sesión coas mocións presentadas polo Grupo Popular, a primeira delas sobre o barrio de Os Rosales. Señor Lorenzo. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, presentamos hoy aquí para su aprobación y su consideración una propuesta, una moción que no es del Partido Popular, tengo que decirlo. Es una propuesta que nos pasaron los vecinos de Los Rosales, que están muy preocupados con lo que quiere o pretende hacer este gobierno municipal. Sobre todo indignados y cabreados. Por eso, en primer lugar, me voy a permitir saludar a los vecinos que nos acompañan, al presidente de la Asociación de Vecinos, Fernando Carrillo, que fueron aquellas personas que en su momento reunieron en el barrio a más de 350 vecinos, que de manera unánime manifestaron su rechazo a reubicar una parte de la edificabilidad residencial das Percebeiras en parcelas dotacionales situadas en este barrio, puesto que se perderían espacios destinados a equipamientos públicos, parques o zonas verdes. Y ya digo, los vecinos mostraron su rechazo, mostraron su indignación y mostraron su cabreo. Mostraron su rechazo frente a esta intención del gobierno municipal. Mostraron su indignación por la falta de sensibilidad de la alcaldesa Inés Rey y de su gobierno con el barrio, porque el cambio de uso de esta parcela incrementaría mucho la densidad residencial en un barrio que ya soporta importantes problemas de movilidad, de tráfico y de aparcamiento. Y cabreo, sobre todo mucho cabreo, algo que es un denominador común en todos los barrios, sobre todo por la falta de información por parte del gobierno municipal, que ni siquiera les informaron ni les consultaron sobre este tema. Yo ya sé cuál va a ser su respuesta, porque la conozco. No es un estudio, no, esto no es cierto, el Partido Popular miente, los vecinos están engañados. Bueno, están engañados porque nadie les fue a contar ninguna verdad. Pero el informe está ahí. Y los vecinos se enteraron por la prensa de ese informe, no porque les informara el gobierno municipal. Y sobre todo los vecinos ya no creen a este gobierno de Inés Rey, que ha perdido toda credibilidad. Y también ya no creen a sus socios, los del Bloque Nacionalista Galego, por su cambio de criterios que han tenido en los temas urbanísticos. Y lo hemos visto lo que ha pasado en el Agra, que siempre defendieron una cosa y han aprobado lo contrario. Hemos visto lo que está pasando en el Castrillón o hemos visto lo que estamos pasando en Asubias. Por eso nosotros vamos a ser muy claros en esta moción. Nosotros lo único que pedimos es que se desista de cualquier propuesta de trasladar la edificabilidad das Percebeiras a cualquier outra parcelas calificadas como equipamientos públicos dotacionales ou zonas verdes en Los Rosales. Que se desista. Segundo, que se comprometan ustedes a mantener el uso previsto en el actual PXOM. Y tercero, que cualquier iniciativa que se tome se informe previamente a los vecinos, que no cuesta tanto. Mire, ahora es su turno. Tengo 3 minutos, ahora es su turno. Ahora tienen que mostrar su postura. Yo no sé si la van a aprobar o no la van a aprobar, o si la aprueban o no lo van a cumplir, que pasa muchas veces, o si la aprueban esperando que se convoquen elecciones y después de las elecciones decidirán lo contrario de lo que digan hoy. Yo sí les voy a ser muy claro al respecto, y están ahí los vecinos. Yo no cambio de criterio, yo no cambio de palabra, aunque se me lleve al juzgado, para ver si desisto de lo dicho. Yo soy una persona de palabra, soy una persona que cuando adquiere un compromiso lo cumple. Y este es el compromiso de Miguel Lorenzo, si soy alcalde de esta ciudad, y del Grupo Popular con los vecinos de Los Rosales. Muchísimas gracias por su atención. Moitas grazas, señor Lorenzo. Turno para o BNG, señora Veira. Sí, moitas grazas. Señor Lorenzo, como sei que vostedes están moi atentos ao que fago, saberá que nós fomos aos Rosais a dar unha rolda de prensa o 22 de xuño para dicir claramente que nós non vamos votar a favor do traslado da edificabilidade das Percebeiras aos Rosais. Eu non sei se vostede explicou por que hai un exceso de edificabilidade nas Percebeiras. Explicou vostede que como concelleiro da corporación e do grupo de goberno de 2011 a 2015 deron a aprobación definitiva a un plan que aumentaba a edificabilidade nas Percebeiras, que non colle nas Percebeiras. Explicárono ou non o explicaron? Evidentemente, nós non vamos a votar a favor do traslado da edificabilidade porque creemos que os soares municipais, que o solo público non está para resolverlle os problemas a Metrovacesa. Se a Metrovacesa ou ao promotor que sexa lle sobra edificabilidade nun ámbito, que renuncie a esa edificabilidade. Porque neste ámbito, ademais, hai varios motivos polos cales se pode reducir a edificabilidade sin dar lugar a ningún tipo de indemnización, porque hai normativa superior que o permite, vale? E que obriga, mellor dito, a reducir esa edificabilidade, que é a visibilidade da Torre de Hércules do noso patrimonio da humanidade, que é a protección do medio natural e que é a protección tamén do borde marítimo, do borde litoral. A protección da costa. E pode reducirse a edificabilidade, polo tanto, sin ter que compensar a ninguén. Non temos ningún problema en posicionarnos. Está moi ben o dramatismo que lle dá vostede na defensa da moción. Non temos ningún problema. É que nós non vamos a apoiar o traslado de edificabilidade dos Rosais, porque creemos que nos Rosales, como en todos os barrios da cidade, fan falta zonas verdes. Fai falta repensar o urbanismo da nosa cidade para aumentar as zonas verdes na nosa cidade. E nós, no das xuvias, que tanto lles inquieta, o que fixemos foi facer que o goberno municipal lle dese para adiante a modificación puntual, que non fixese un convenio que contraviña a modificación puntual que impulsaran no mandato anterior. Xa sei que vostedes son alérxicos á verdade, pero esa é a pura verdade. Que foi a acción do BNG a que obrigou a que este goberno, dentro do convenio das xuvias, se comprometese a tramitar a modificación puntual e todo o que querían facer nas xuvias se fixese de acordo con esa modificación puntual. Que é de verdade, poden dicir vostedes as mentiras que queiran, como dicir que nós votamos en contra do de Malsa, como si vostedes non votasen en contra do de Malsa. Por certo, sen dar ningunha explicación na Xunta Xeral. É que non sei, de verdade que é unha cousa, unha maneira de facer política que é absolutamente, non sei para que serve, de verdade faltar á verdade e para perxudicar a un adversario político. Bueno, pois é a súa maneira de facer política, desde logo, non a nosa. Non a nosa. Nós, xa digo, estamos comprometidos cos veciños e veciñas dos Rosais e non imos aprobar ningún traslado de edificabilidade das Percebeiras. Moi ao contrario, nós imos pelexar co goberno local e imos pelexar para que nas Percebeiras o que haxa é unha zona verde, porque é o que merecen as veciñas e os veciños. Nada máis. Moitas grazas, señora Veira. Turno para o Goberno, señor Díaz. Sí, gracias, señora alcaldesa. Bueno, es un poco el día de la marmota esto, ¿no? Vuelvo a insistir un pleno más aclarando este tema. El documento al que se hace mención en la prensa por parte de la corporación, al que ha tenido acceso la asociación de vecinos, es un documento de trabajo. Un documento, no es un documento de tramitación, no es un documento que se fuese a llevar ni a una junta de gobierno local, ni que se fuese a llevar a ningún pleno para aprobación, ni que se fuese a tramitar de ninguno de los modos posibles que se tenga que tramitar un documento urbanístico. Es un documento de trabajo, un documento de trabajo que tiene como finalidad poner sobre la mesa todas las posibilidades habidas y por haber. El equipo técnico analiza un abanico de posibilidades para el ámbito, con la finalidad de sentarse la corporación a una negociación que yo lamento que no haya tenido lugar aún y que no haya podido avanzarse y desbloquearse con el ámbito de Percebeiras, que yo creo que tiene que avanzarse y desbloquearse con ese ámbito. Pero no es un documento de tramitación. La corporación ha manifestado hoy aquí, ya se manifestó en el pleno pasado, que su total negativa a que esa alternativa, una de muchas de las alternativas o una de muchas de las cosas que pone sobre la mesa el equipo redactor sobre el ámbito, ha mostrado su negativa a que ni siquiera se estudie o se comente. Pues nos parece perfecto, pues obviamente esa posibilidad o esa alternativa tiene que salir de la ecuación, porque cualquier modificación que afecte al ámbito de Percebeiras requiere una mayoría absoluta, porque requiere una modificación puntual del plan general y por tanto requiere una mayoría absoluta de esta corporación. Si los grupos de esta corporación no quieren siquiera la posibilidad de que se debata esa alternativa que se plantea por parte del equipo redactor, no tiene más que hablarse. Esa alternativa queda desechada de la ecuación. moción y queda fuera de cualquier negociación futura sobre percebeiras, pero es una más de muchas. Es un documento en el que hay alternativas diversas de ordenación, en el que se plantea una posible ampliación del ámbito, incluyendo la totalidad del espacio que ocupa la antigua residencia Padre Rubinos, en el que se plantea, pues, otras alternativas como la reducción de la superficie de terciario, que es una superficie más elevada que la mera ocupación de las plantas bajas, para poder también dar cabida a la edificabilidad prevista. Entiendo que del resto podremos hablar. Y desde luego lo que me congratula es que por lo menos el debate sea solo este. Quiere decir, entiendo, que el resto de parámetros o de alternativas o de posiciones que se marcan en ese documento generan, desde luego, un mayor consenso. Como dije en el anterior pleno también, en Percebeiras hay un problema urbanístico. Hay un problema urbanístico al que tenemos que darle solución, porque entiendo, como dije ya en la primera intervención con respecto a Xuxán, que nos pagan por dar solución a los problemas, y esa solución tiene que venir de una modificación del plan general. Es un problema que, como dijo la señora Veira, y yo comparto, y lo dijimos en el pleno anterior, tiene su origen en la aprobación definitiva del plan general en el año 2013. La aprobación definitiva del plan general incrementa en 10.000 metros cuadrados la edificabilidad del ámbito. En 15.000, perdón. Ese incremento que no cabía en ese ámbito es el que ha causado todos los problemas que tenemos ahora en Percebeiras. Si no se hubiese producido, seguramente a día de hoy Percebeiras estaría hasta desarrollado ya. El problema es que no encaja en ninguna ordenación. El problema es que la Junta Promotora de Percebeiras choca todo, mes tras mes, año tras año, contra la misma pared, porque ninguna propuesta puede cumplir ningún sectorial, porque no entra la edificabilidad en el ámbito. Por lo tanto, sentémonos, negociemos, saquemos, si se quiere, de la ecuación cualquier posibilidad de traslado de edificabilidad a Rosales. Desde luego no nos vamos a oponer a eso. Como digo, reitero por enésima vez, es una propuesta de trabajo que estaba para negociarse con la corporación, pero si esa corporación favorable siquiera que se debata, se saca de la ecuación, no hay ningún impedimento. Pero hablemos de todo lo demás que incluye ese documento y solucionemos un problema, que es el problema de un ámbito como el de Percebeiras, que tiene que desarrollarse, que lleva años pendiente de desarrollo y que incluye, como también se dijo más de una ocasión, un 40% de vivienda protegida. Por tanto, es de bastante interés su desarrollo para el futuro de la ciudad. Termino, y como está hay presencia de la Asociación de Vecinos y Vecinas de Rosales, para que quede definitivamente claro, es un documento de trabajo, esa posibilidad ha quedado desechada hoy, toda vez que la corporación ha decidido, entiendo, que no se debata siquiera en una futura negociación con Percebeiras y, por tanto, no va a hacerse de ninguna manera ningún traslado de edificabilidad de Percebeiras al ámbito de Rosales. Muchas gracias. Moitas grazas. Aínda non temos que votar, pero é previsible. Votos a favor da moción. Moitas grazas, queda aprobada por unanimidade. Segunda moción presentada polo Grupo Popular sobre accesibilidade nas praias. Señora López, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Bo día a todos e a todas. Hai un ano aprobábamos neste pleno unha moción por unanimidade, aprobámola, na que solicitábamos mellor accesibilidade nas praias da Coruña, Matadero, Adormideras, Orzán e Riazor, porque realmente presentaban serias deficiencias para que as persoas con discapacidade poidéramos acceder a elas en condicións de igualdade. Aprobando esta moción por unanimidade, en realidade este pleno adquiría un compromiso coa igualdade, coa inclusión e un compromiso cos dereitos das persoas con discapacidade. Pero resulta que pasou un ano e o goberno municipal non fixo absolutamente nada e o compromiso quedou en papel mollado, facendo que as persoas con discapacidade teñamos que enfrentarnos un ano máis aos mesmos obstáculos que, lonxe de seren arranxados, empeoraron. Vostedes non arranxaron as ramplas de descenso á praia, non construíron ramplas novas, ao que se comprometeran. Vostedes non instalaron pasarelas desmontables para que as persoas con mobilidade reducida poidamos desplazarnos pola praia ou achegarnos á beira do mar. O único que fixeron foi instalar unha pequeniña pasarela de madeira, que é ridícula, na praia de Riazor, entre o posto de socorrismo e os aseos, nada máis. O ano pasado, para apoiar o baño das persoas con discapacidade, había unha cadeira anfibia, estropeada, pero había unha. Este ano non hai ningunha, nin a primeira. Vostedes comprometéronse a arranxar os aseos, os vestiarios e volvelos completamente accesibles. Non o fixeron. E vostedes tamén se comprometeron a facer pérgolas, instalar pérgolas e zonas de sombra para as cadeiras de rodas ou para as carriños de bebé. Tampouco fixeron. Esto trae consecuencias serias, Porque a súa inacción o que acarrea é que moitas persoas con discapacidade teñamos que enfrentarnos un ano máis ás mesmas barreiras. Non poidamos acceder á praia en igualdade de condicións. E días como hoxe de verán non podemos achegarnos á beira do mar e moito menos bañarnos. E o que vostedes están dicíndolle ás persoas con discapacidade, o que nos están a dicir ás persoas con discapacidade coa súa actitude e coa súa inacción é: miren, para este goberno municipal os seus dereitos non valen nada, absolutamente nada. E isto é tremendamente grave, porque non me cansarei de repetir, a accesibilidade non é un capricho, non é un privilexio, é un dereito recollido na legislación estatal, autonómica e municipal. Unha legislación que vostedes incumplen repetidamente sen que se poñan colorados. E máis alá disto, a accesibilidade fala tamén dos valores que queremos transmitir como cidade. E no canto de estar transmitindo valores de avance social, de progreso e de inclusión, estamos a transmitir un catetismo e unha curtidade de mira sen parangón. Porque que imaxe estamos dando cando chegan as persoas con discapacidade á praia do centro da Coruña e non poden acceder? Que imaxe estamos dando cando chegan persoas con discapacidade de fóra da Coruña, de outros puntos de Galicia e de España, e chegan ás praias do centro da Coruña e non poden acceder? Ou chegan familias á Coruña pensando que é un destino accesible e resulta que non poden acceder ás praias? Que mensaxe estamos a dar cando estamos a promocionar as praias dicindo que teñen bandeira azul e resulta que moitos coruñeses e coruñesas non poden acceder? Miren, esta non é unha cuestión baladí, non é unha cuestión menor. Este é un problema de dignidade das persoas e tamén da credibilidade desta institución, porque o ano pasado vostedes levantaron a man para apoiar esta moción. E un ano máis tarde seguen sen facer nada, amosando unha vez máis que para vostedes os acordos aos que se chega neste pleno irrelevantes, independentemente de que afecten aos dereitos básicos dos coruñeses e das coruñesas. E dende o noso grupo municipal non estamos nada a favor desta forma de gobernar. E queremos unhas praias da cidade que estean á altura. Por eso xa non lle pedimos o voto, pedímoslle responsabilidade. Exixímoslle que cumpran ca cidadanía. Porque cada día que vostedes pasan sen facer nada é un día máis que moitas persoas como a min non podemos disfrutar dos recursos da Coruña, entre eles as praias. E isto é indigno para a nosa cidade. Eu, como persoa con discapacidade, síntome profundamente enfadada, pero como cidadá da Coruña, sinto vergoña, unha vergoña infinita. Mais nada, pola miña banda, moitas grazas. Moitas grazas, señora López. Turno do BNG. Señor Jorquera. Moitas grazas. En primeiro lugar, antes de entrar en materia, quero dirixirme á señora López para facerlle unha aclaración, porque nunha intervención anterior criticou o BNG por votar en contra de que os dividendos de Malsa fosen a disposición do Concello. Mire, en primeiro lugar, señora López, quero lembrarlle que o seu grupo votou en contra. Imagino que cando se reúna o grupo chamaranlle a atención por criticar a posición do seu grupo. E en segundo lugar, explícolle como foi a cadencia para que logo vostede fale de incoherencias. O BNG. Perdón, señor Jorquera, xa sabe que non me gusta interrumpir xa, pero e a vostede menos, pero a ver si podemos centrar o debate na accesibilidade das praias. Ben, simplemente Grazas. Salientar que o BNG explicou o porqué e a que consideraba que se debería destinar e o PP simplemente ao ver que o BNG votou en contra, cambiou o seu sentido de voto para infringirlle unha derrota ao goberno. Esa é a súa Garden coherencia. silencio. Un momentiño, Esa é a súa coherencia, un momento, pero xa un me centro, xa Vale, me centro, por favor, señora sí, señores alcaldesa. do Partido Popular, garden silencio. Está no uso da palabra Que foi así. o señor Jorquera. Foi así. Ben, señor Jorquera, por Xa me favor, centro. a ver si podemos debatir deste asunto na Xunta Xeral de Malsa. Si lles parece, na seguinte, falamos do sentido do voto. Non no pleno, por favor, céntrense no debate. Estamos falando de accesibilidade nas praias. Ben, aclarado isto, como xa se expuxo, esta moción é moi semellante nos seus contidos a outra presentada tamén polo Grupo Popular en xullo de 2025, que foi aprobada por unanimidade, e como fixemos daquela, votaremos a favor. Para o BNG garantir a accesibilidade universal é básico para que exista unha igualdade real de dereitos entre as persoas, para evitar que a diversidade funcional poida ser unha fonte de discriminación. Por iso, no acordo de investidura suscrito no seu momento entre os grupos do PSOE e o BNG, a proposta do BNG figura a elaboración dun plan municipal de accesibilidade para garantir a accesibilidade universal en todo o espazo urbano. Figura, ademais, como unha medida transversal a levar a cabo no curto prazo, isto é, na primeira parte do mandato. Por desgraza, o goberno local non cumpriu ese compromiso e seguimos a agardar por ese plan de accesibilidade. Criticamos o goberno local por ese motivo e tamén reitero que temos proposto en múltiples ocasións que todas as intervencións no espazo urbano se consulten con Grumico, pois as persoas con diversidade funcional son as que máis saben de cales son as necesidades que hai que atender. O BNG, por tanto, é exixente á hora de defender a accesibilidade universal en todos os ámbitos, por ese motivo imos votar a favor. En calquera caso, permíteme que lle diga, señora López, que nos gustaría que a combatividade que expresa vostede pleno tras pleno neste asunto a faga extensiva á hora de exixir que se corrixan todas as deficiencias que teñen en materia de accesibilidade os edificios, instalacións e equipamentos que dependen da Xunta de Galiza. Creo que isto é moi importante para que as súas palabras teñan un mínimo de credibilidade. En calquera caso, o BNG é exixente ante o goberno local e exixente ante a Xunta de Galiza e por iso votaremos a favor. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para o Goberno, señora Neira. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, voy a ir punto por punto, contestando, dándole la razón en algunas cosas, señora López, en otras evidentemente no, pero voy a tratar de ser lo más pedagógica posible en relación a los puntos que contienen ustedes en su moción. Habla usted de que en un año no se hizo absolutamente nada desde que se aprobó por unanimidad la moción de accesibilidad en playas en julio del año pasado hasta la fecha, y eso no es del todo cierto. No es del todo cierto que este gobierno municipal desde el año 2019 no haya hecho ningún tipo de obra de accesibilidad en playas, ni siquiera que este último año no lo hayamos hecho. Yo quiero además recordar que hubo una inversión importantísima tanto en lo que era el entorno de las playas en cuanto a las rampas accesibilidad, exactamente igual que cuanto a los medios para poder permitir el acceso al baño de personas con movilidad reducida en el año 2021. Creo que en ese momento estaba subvencionado con fondos EIDUS y era la responsable la concejala Esther Fontán. Además, existe un convenio de colaboración con la Fundación María José Jove en la que se va trabajando en esta cuestión. Pero no le voy a alegar la mayor. Evidentemente, existen muchísimas mejoras de accesibilidad que hacer, pero se está trabajando en esa cuestión. Mire, ustedes piden un plan de accesibilidad en las playas. Ya lo anunció la concejala Noemí Díaz, creo que fue el pasado año, a finales del pasado año, que se estaba trabajando por parte del área competente en hacer un plan de accesibilidad, en el cual, lógicamente, dentro de la ciudad también se incorporarán las playas. Pero nosotros trabajamos constantemente en los documentos que hacen nuestros propios técnicos, los técnicos de infraestructuras, también los de medio ambiente y en todo lo que se hace por parte de quien tienen que hacer la vigilancia de las playas para saber en qué situación están. Usted comenta que no existe la pasarela de madera en la playa de Riazor para llegar al mar, y es verdad. No es en este caso por una dejación del gobierno local, sino porque todo parece indicar que nos han robado las piquetas que contienen esa senda y que, por lo tanto, se renovarán. A mí no me hace gracia, señor Rodríguez, porque aquí se roba prácticamente de todo y no estoy quitando ningún tipo de responsabilidad. De la misma manera que le digo que, lógicamente, se tiene que mejorar en la accesibilidad. Me gustará ver que una cosa es pedir y otra cosa es hacer las cosas con criterios técnicos. No todas las playas pueden ser accesibles. Se lo dije el año pasado y se lo vuelvo a decir ahora. Hablan de dos arenales, Matadero y el Orzán. Es un único arenal a efectos administrativos, pero eso es lo mismo. No es accesible, ni lo va a poder, ni va a poder serlo, de la misma manera que no se van a poder hacer otro tipo de medidas de seguridad, como puede ser el balizamiento en arenales como ese. Las que pueden ser accesibles, sí, por cuestiones de carácter técnico, por lo que son las pendientes, por lo que son las mareas, por lo que son cuestiones de carácter morfológico que yo desconozco, pero leo en los informes y quienes saben más que yo en esta cuestión así lo reflejan. Estamos con un encargo efectuado que llegará además, imagino que ya en los próximos días, efectivamente con algo de retraso en lo que es la renovación de todo. todo ese material, en cuanto a sillas anfibias y en cuanto a todos los medios de los que se tiene que disponer para que las tres playas de las 5 que en este momento son accesibles sigan siéndolo y estén en las mejores condiciones. No son accesibles, y no quiero que se me escape, Orzán, Matadero, ni tampoco las Lapas, por cuestiones muy similares. Es decir, existe una ley que indica que efectivamente existe un derecho que es universal, que es el de la accesibilidad. No significa que todos los arenales tengan que ser accesibles cuando existan condicionamientos de carácter físico que así lo impidan. Y en este caso estaríamos hablando de esos dos arenales, Matadero Orzán y las Lapas. Y en relación a otro tipo de cuestiones, como es la ampliación de la temporada de playas o como el tema de la accesibilidad, nosotros nos regimos por lo que son la temporada de playas en la ciudad de A Coruña. Si se considera por parte del Gobierno, si se considera una cuestión a debatir, que se tiene que ampliar con lo que ello supone esa temporada de playas, es un tema que tendremos que hablar. Después podríamos hablar que por qué no ampliarlo en los puentes, teniendo en cuenta que efectivamente el cambio climático está aquí y está cambiando las circunstancias. Pero yo le puedo decir que el trabajo de este Gobierno por la accesibilidad es importante, que desde luego el compromiso del área de medio ambiente, está ahí, que queda mucho por hacer, pero que también se ha avanzado mucho, y yo creo que es de justicia también reconocer el trabajo de quienes están, de quienes nos han precedido y de los funcionarios, en este caso del Servicio de Medio Ambiente, que trabajan para que se pueda poder disfrutar de la temporada de baño en la medida de lo posible, en igualdad de condiciones, las personas que tienen movilidad reducida y aquellas que, por suerte, no la tenemos. Y por mi parte nada más y muchas gracias. Moitas grazas. Procedemos á votación desta moción. Votos a favor. Grazas, aprobada por unanimidade. Terceira e última moción do Grupo Popular sobre Alvedro. Hai dúas enmendas de engádega por parte tanto do Grupo Municipal do BNG como do Partido Socialista. Expoñerán no debate. Así que ten a palabra o señor Mora. Buenas tardes, muchas gracias. Miren, el aeropuerto está situado en el área económica más importante de Galicia, ya lo sabemos, donde se encuentran las empresas líderes a nivel regional, nacional e internacional, pero parece que a la señora Rey eso le da igual. En esta zona se concentra más de la mitad, casi la mitad de la riqueza empresarial de Galicia, que genera el 47% del valor añadido bruto gallego, pero parece ser que a la señora Rey le da igual. Y más del 37% de la facturación de la comunidad se produce en nuestro entorno y se emplea más del 28% de los trabajadores del tejido empresarial gallego, y también parece que a la señora Rey le da igual. Y todos estos datos que le dan igual, que le resultan indiferentes, le resultan del mismo modo el comportamiento turístico que tenemos a nivel nacional, autonómico y local, y que genera un impacto económico directo en diferentes sectores de la ciudad. Pero el problema no es en sí la actitud o la inacción de la señora Rey, que va. El verdadero problema, el drama para los coruñeses, es que su desidia, señora Rey, tiene graves consecuencias en las familias, en los negocios y en los vecinos de la ciudad. Se lo hemos dicho varias veces este año y lo hemos denunciado públicamente. Usted se conforma con la situación actual, pero los coruñeses y nosotros no. Frente a instalaciones reformadas y ampliadas en la década anterior, hay una que no se toca desde el siglo pasado. Frente a Vigo y Santiago está la situación del aeropuerto de Alvedro. Lo vuelvo a decir en el salón de plenos y no me cansaré de repetirlo, de denunciarlo y de exigirlo. Desde el 2022 existe un plan director que es la hoja de ruta que debe servir para actuaciones futuras y algo que está comprometiendo al crecimiento y al servicio de los usuarios. Y que no se haga, que no se exija, es su responsabilidad, señora Rey. Todavía es la alcaldesa y mientras se sienta en la primera fila del Comité Federal de su partido, en vez de decirle a su líder que se quite la culpa por tener miembros de su equipo en la cárcel por graves delitos de corrupción, lo que los coruñeses esperan de usted es que pelee, que no grite, pero que sea contundente y que consiga que ese plan director se empiece a ejecutar 4 años después. Pero usted ha tirado la toalla porque sabe que está en tiempo de descuento ya. Frente a sistemas que permiten el funcionamiento normal de las operaciones en un aeropuerto, están los desvíos y las cancelaciones reiteradas. Frente a Vigo, Santiago, Asturias, está la realidad de Alvedro. Año 2026, y mientras los aeropuertos más próximos al nuestro tienen el sistema ILS-3 en perfecto funcionamiento y les garantiza a los aviones tomar tierra Con precisión ante condiciones meteorológicas adversas, Avedro sigue sin poder disponer de él, y eso debería ocuparle. Y por si fuera poco, esta semana estamos viendo cómo los nuevos procedimientos para las maniobras de aproximación no están sirviendo de nada, como ya han adelantado colectivos de expertos, más bien al contrario. Pero su desidia, su inacción y su responsabilidad no terminan en las infraestructuras. Mucho me temo que la planificación y la visión a largo plazo se han visto sustituidas por la dedicación a apagar el último fuego interno y por intentar adivinar por dónde vendrá la siguiente crisis de gobierno, que se encuentra en descomposición y hoy hemos asistido a una muestra más. Hace un rato el señor Díaz comentó que los ciudadanos nos pagan a los políticos no por crear problemas, sino por solucionarlos. Y tiene usted toda la razón, porque mientras la señora Rey se dedica a provocar problemas internos, como escuchamos en los audios, los coruñeses padecen un mes tras otro una falta de oferta. La campaña de verano ya se perdió y las conexiones que necesitamos tampoco estarán listas el año que viene. Los coruñeses han visto cómo bajo su mandato han caducado los principales contratos municipales y cómo no es capaz de retener algunos nuevos. La situación se repite una y otra vez y ahora están viendo que sucede lo mismo con las situaciones aéreas, con las rutas aéreas, perdón. Señores nacionalistas, la Xunta, a diferencia de este gobierno municipal, ha dejado clara cuál es su postura ante la promoción turística y la colaboración, que es en destino. Señores socialistas, termino ya. La única actividad conocida de su gobierno en relación al Vedro es realizar enmiendas que presentan a las mociones que presenta este grupo municipal. Ustedes gobiernan en Finalizo ya. Ustedes gobiernan en Madrid. ¿Por qué no piden allí lo que reclaman desde aquí? Sería más fácil y más directo. ¿Acaso no se atreven? ¿Acaso no creen en ello? Señora Rey, le recuerdo que todavía es alcaldesa. Haga su trabajo. Muchas gracias. A vostede, señor Mora, turno do BNG, señor Soto. Grazas, señora alcaldesa. Unha vez máis, temos unha moción que é unha copia pega de outras anteriores, nin sequera nesta fan referencia no título ao aeroporto de Alvedro, senón a Alvedro, que como saben vostedes é unha parroquia que está no concello de Culleredo, é dicir, fora do noso termo municipal. En fin, nós estamos de acordo en exixirlle tanto ao Estado como a AENA que cumpran cos seus compromisos de investimento no aeroporto de Alvedro. Tamén estaría ben que o Partido Popular levase esta iniciativa ás Cortes Xerais ou estaría aínda mellor que cando gobernaron o Estado tivesen asumido eses investimentos que hoxe piden con tanto dramatismo. Pero non creemos, dende logo, que deba ser o Concello da Coruña o principal valedor do aeroporto de Alvedro. En primeiro lugar, porque o aeroporto dá servizo a unha poboación que excede con moito o da veciñanza desta cidade. E en segundo lugar, porque a administración pública que está mellor equipada para facer fronte a este reto é a autonómica por persoal e por orzamento. Non é unha ocurrencia miña, é a realidade en todas as comunidades autónomas, incluso en aquelas en que goberna o Partido Popular, como Madrid ou Castela e León, por citar dúas. Por tanto, aquí hai dúas solucións posibles. Ou son os concellos de toda a área metropolitana os que financian Alvedro, ou é a Xunta a que coordina e financia as conexións ao Alvedro. Pero defender que o financiamento debe recaer íntegramente na cidade da Coruña é un despropósito e unha falta de respeto para os coruñeses e as coruñesas. E aínda por riba diso, negarse a coordinar os tres aeroportos galegos é un desprezo, non xa á veciñanza desta cidade, senón a toda a sociedade galega. Pois nos condena a todos e a todas a termos aeroportos menos competitivos e, por tanto, un peor servizo. Que vostedes non teñan visión de país é, por tanto, unha rémora para os coruñeses e tamén para os galegos. Por tanto, como digo, o xusto sería que esta moción vostedes a presentasen en Arteixo, en Cambre, en Betanzos, en Sada, en Culleredo, en Oleiros, etcétera. Non o van facer, porque saben ben que iso alí penalizaríalles, pero como consideran que os coruñeses e as coruñesas tragamos con todas as súas ocurrencias, pois aquí si o traen sin ningún tipo de reparo. Con todo, como digo, ese non é o modelo que defende o BNG. O noso modelo é que a Xunta debe ter ambición e debe asumir a coordinación dos aeroportos e tamén o seu financiamento. Primeiro, porque o contexto internacional provoca un aumento do custe das conexións que fai que os concellos teñan cada vez máis dificultades para facerlles fronte. E segundo, porque aquí a unión fai a forza e non teñen o mesmo poder de negociación tres aeroportos que negocian por separado que tres que o fan xuntos. Eu quero ser aquí moi claro para quen me escoita. Se os tres aeroportos galegos van negociar unidos, teremos máis conexións, teremos mellores horarios e aforraremos moito diñeiro público. Por iso, para nós, a solución pasa por facer todo aquilo sobre o que o PP cala, que a Xunta exerza de Xunta, que o PP teña visión de país e ambición, dúas características das que carece. Agora ben, e vou rematando, é certo que o goberno da señora Rey asumiu con nós o compromiso de continuar coa actividade de promoción das conexións do aeroporto que leva facendo o Consorcio de Turismo, asumiuno nas negociacións dos orzamentos. E nós aquí botamos en falta resultados e diálogo. Por iso votamos en contra do recorte no seu orzamento que aprobaron tanto PP como PSOE no Consorcio de Turismo. Sí, o mesmo PP que agora pide que o Consorcio de Turismo aumente o seu gasto. Señoras do PSOE, eu xa sei que no PP están subidos ao monte e que levan dende comezo de mandato intentando tapar a súa falta de proposta, sacando partido das paixóns máis tristes da nosa sociedade, pero cando faltan os resultados e cando falta o diálogo, estanlles dando combustible para seguir incendiando. Eu pregúntome como é posible que en xullo aínda non sabemos nada das conexións que se comprometeron a negociar. E remato, tamén me pregunto como é posible que non se teñan dado explicacións, non xa a nós, senón á cidadanía da Coruña, que está preocupada por este asunto xa ha pasado medio ano. Moitas grazas, señor Soto. Turno de peche para o Goberno, señor Castro. Sí, bo día a todos e a todas. Bueno, eu teño que dicir que agradezo enormemente que se teña presentado esta moción porque fronte a ese discurso catastrofista que non aportou ningún tipo de dato, porque non pode aportar ningún tipo de dato, non por parte do Partido Popular que apoiase esa visión catastrofista da realidade de Alvedro e do sector turístico na nosa cidade, creo que é bo facer, digamos, pedagogía e un exercicio de transparencia tamén coa cidadanía. Falando de transparencia, ambos compañeiros de corporación saben que este concelleiro foi informando das negociacións que tiñamos coas aerolíneas, da planificación que había con respecto a dúas fases que se van a abordar, a primeira xa neste mes, de licitación fundamentalmente, non, de conexións a nivel estatal e posteriormente tamén de unha licitación ambiciosa que nos poida dotar de hubs internacionais de primeiro nivel. Esa información fóiselles facilitando e efectivamente iso é así. Con respecto ao DORA, bueno, é que solicitan algo que xa está sobre a mesa. O próximo mes de setembro, o DORA 2027-31 recolle actuacións na terminal que duplican a súa inversión as do período anterior e será aprobado no Consello de Ministros do mes de setembro. Pero, como falaba ao principio, eu creo que é bo aportar datos para ver cal é a situación da nosa cidade con respecto, efectivamente, á xestión de Alvedro e á importancia que ten como elemento, como instrumento de captación tamén de visitantes na nosa cidade. Bueno, o diagnóstico catastrofista efectivamente non se sostén con datos e temos que dicir, e dicilo claramente, que o aeroporto de Alvedro foi o único aeroporto galego que en 2025 acabou o ano con saldo positivo. Un 4,3% en pasaxeiros, un de 13,8% en operacións. Cun mes de récord histórico como o mes de outubro e que efectivamente volveu a batirse este marzo de 2026 cun mes tamén de récord. Efectivamente, Santiago e Vigo nese período de 2025 retrocederon. E retrocederon non porque o diga este concelleiro, sino porque o din desde AENA. Estos son os datos de 2025, frente ao incremento de Alvedro, dese 4,4%, pois efectivamente, no caso, sobre todo de Santiago de Compostela, no ano 25, se retrocedeu máis dun 14%. Que quere dicir iso? Que efectivamente, a nivel local e por parte do goberno da nosa alcaldesa estáse facendo algo. E estes datos de Alvedro se corresponden tamén cos indicadores turísticos que publica o INE, que din que a Coruña creceu no ano 2025 un 13,18% en visitantes aloxados e un 14,08 en pernoctacións, moi por encima da media do Estado, 1,92, e da galega, 1,81. Que pasou con cidades que teñen aeroportos como Santiago e Vigo? Que retrocederon. 3,677 en pernoctacións en Santiago, 9,79 en Vigo. Que está pasando no ano 2026? Pois que seguimos na mesma senda, efectivamente, de crecemento. Incluso a ocupación de habitacións no primeiro trimestre de 2026 na Coruña estivo situado no 69,38%. Saben cal foi a de Santiago? 34,97. E a de Vigo, 43. Como se adoita dicir, dato, efectivamente, mata relato. Estamos nunha situación que efectivamente é moi boa e que trae consecuencia das políticas aplicadas polo goberno da nosa alcaldesa para facer da Coruña un destino atractivo que explote a súa singularidade. Non teñan ningunha dúbida de que o aeroporto de Alvedro está na folla de ruta deste goberno municipal como instrumento básico para poder competir nun mercado tan complexo. Efectivamente, fixéronse estudos de mercado co sector turístico, co sector económico da nosa cidade, para cumprir un dobre obxectivo nas licitacións, que é dar das nosas empresas e poder establecemos, xa remato, señora alcaldesa, e poder ter efectivamente chegada a mercados turísticos moi interesantes. Eu dígolles unha cousa, creo que é bo que todos arrimemos o ombro e efectivamente eu comparto o sentido da emenda do BNG, que creo que deberíamos de incluir ambas enmendas, non, no texto final da moción, a do BNG e a do PSOE, e que van fundamentalmente na liña de pedirlle á Xunta que exerza de goberno de todos e de todas os galegos e que non faga un exercicio de escapismo e que incluso reclame do Estado as competencias totais, tanto desde o ámbito material como administrativo, de coordinación aeroportuaria, porque os exercicios de escapismo son absolutamente irresponsables co país e co conxunto da cidadanía. Moitas grazas. Ben, señor Soto. Sí, grazas, señora alcaldesa. Simplemente para confirmar que dende o grupo do BNG queremos transaccionar a nosa emenda xunto coa presentada polo grupo municipal do PSOE no sentido de incluir todas as propostas nunha soa emenda de engádega. Ben, señor Mora, acepta a emenda de engádega que consiste en unir as dúas enmendas presentadas. No. Ben, pois daquela votamos primeiro a emenda xa transaccionada, que son as dúas xuntas, e de non prosperar votaríamos a moción. Votos a favor da emenda? Grazas. Votos en contra? Grazas, pois queda aprobado así. Rematan aquí as mocións do Grupo Popular. Pasamos ás preguntas orais, comezando polo Bloque Nacionalista Galego. A primeira delas sobre o pode sair sobre o antigo cárcere. Señor Jorquera. En que se concreta a afirmación da alcaldesa de que vai haber unha solución relativa ao antigo cárcere a maior brevidade posible? Señor Jorquera, concrétase en que vostede sabe que se está traballando para ter unha solución e que esa solución sexa positiva para a cidade. Señor concelleiro, agardo que sexa máis concreto e explícito na segunda quenda de intervención. E vou intentar explicar o porqué. Porque a alcaldesa tamén dixo que o fallo da Audiencia Provincial ratificando que o convenio de 2005 entre o Concello da Coruña e a SIEPSE era nulo e que o Concello non ten que pagar 15 millóns de euros polo antigo cárcere, respalda a postura do Concello. Pero quero lembrar que isto é así a pesares do goberno de Inés Rey, porque se non fose polo BNG e outras forzas de oposición, o Concello xa tería pagado 2.300.000 euros pola devolución do antigo cárcere. Porque ese foi o acordo ao que chegou no seu momento o seu goberno coa sociedade estatal que xestiona o cárcere. E ademais ese acordo non contemplaba ningún compromiso por parte do Estado de tan sequera contribuir á súa rehabilitación e restauración. O Concello tería que pagar pola devolución dun edificio que é noso, nun estado prácticamente ruinoso, porque o Estado fixo deixación das súas obrigas para asegurar a súa conservación. Afortunadamente, en decembro de 2022, o Pleno do Concello, en contra do criterio do seu goberno, votou en contra da ratificación dese acordo. En moitas ocasións temos insistido en que conseguir a devolución do antigo cárcere en condicións xustas non é unha cuestión xurídica, é unha cuestión de vontade política. A alcaldesa ten que facer valer perante a Administración central o peso político do que tanto presume. E o Concello ten que utilizar as ferramentas que ten ao seu alcance para forzar esa negociación. Hai pouco máis dun ano, en xuño de 2025, o Pleno aprobou por unanimidade unha moción do BNG. O segundo punto decía o seguinte: instar ao goberno local a que adopte as medidas pertinentes para que a XEPSE dea cumprimento ás súas obrigas legais, incluídas a adopción de medidas forzosas e a apertura do correspondente expediente sancionador. Naquel debate, vostede manifestou que o Estado ten que cumprir coas súas obrigas e se non é así, o Concello ten que actuar con determinación. Por iso pregúntolle, fixérono? No acordo político asinado entre os grupos municipais do BNG e do PSdeG-PSOE para a aprobación dos orzamentos municipais de 2026, hai un apartado de demandas a outras administracións, no que figura o compromiso de iniciar unha nova negociación sobre o antigo cárcere. Pregunto de novo, fixérono? Miren, un coñecido cartaz de Castelao para recabar o apoio ao Estatuto do 36 tiña por título «Para que remate esta vergoña». Pois a situación do antigo cárcere é unha vergoña e conseguir a súa devolución en condicións xustas que aseguren a restauración e rehabilitación do edificio, insistimos, é unha cuestión de vontade política. Por iso pedímoslles que actúen sen máis dilación. Moitas grazas. Gracias, señor Jorquera. En primeiro lugar, hai unha resolución xudicial que dá a razón ao Concello, sí. O Concello mantivo unha posición que non foi nada complacente coa posición do Estado e mantivo en todo momento a defensa dos intereses municipais. O que non di a resolución é aquelo que nos gustaría a todos, seguramente. Porque si a resolución xudicial xa dixera que tiña que entregarse ao Concello, estaría resolto, pero non o di. Por eso se mantén aberto un diálogo co Estado. Cando haxa algo novo que contar, farase. Igual que se fixo cando se negociou a cesión do Parque do Observatorio. Era vostede senador e falaban da cesión do Parque do Observatorio. Xa estuveron no goberno, xa houbo 25 gobernos que pasaron por aí, pero as cousas non sempre van tan rápido como un quere. O que lle podo asegurar é que entendemos que este é un asunto importante. Estamos nun diálogo aberto co Estado. Estamos traballando, dialogando e negociando, pensando nos intereses municipais, pensando no interese da Coruña por riba de calquera outro interese. Creo que se trata de enfocar solucións de presente e de futuro. Non se trata só dun retorno ou da consecución sin máis da titularidade. Ese é un paso importante. Vale? Co cal, creo que todos coincidimos, e eu creo que iso é positivo, en que hai que manter a posición que vimos defendendo, e cando teñamos algo que contar, contarémolo, pero eu creo que sempre é moito millor, en xeral, en política e na vida, contar as cousas despois de que se fan e non anuncialas antes de saber si se consiguen. Algúns resultados dá facelo así. Eu podría poñer un exemplo ou moitos. É dicir, acabamos de desatascar unha situación que levaba 17 anos morta. Fírmase un convenio no 2009 e nunca máis. Non se volveu a saber nada máis. Cando se contou? Cando se resolveu? Eso significa que non se este traballando e negociando? Claro, é que é fundamental. Non se resolve con declaracións, resólvese con traballo. A veces os resultados consíguense, ás veces non, e ás veces tardan máis do que a un lle gusta. Ora, o que lle podo comprometer é o que estamos facendo: dedicación, constancia e defensa dos intereses municipais. Para nós, darlle saída á situación da vella cárcere é algo que desde logo forma parte das prioridades, igual que formaron algúns outros asuntos que dende que Inés Rey é alcaldesa se foron desatascando. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Segunda pregunta do BNG sobre o transporte público. Señora Veira. Está orgulloso o goberno local de que o servizo de transporte público na Coruña leve 548 días prestándose sen contrato? Grazas, señora Veira. O servicio de transporte público ten unha boa valoración, pero nós non renunciamos a que poida mellorarse, como creo que ningún goberno renuncia a que haxa un mellor servizo. De feito, a alcaldesa manifestou o seu compromiso para mellorar o servizo e nese sentido estase traballando. Señor Lage, de que me fala? De mellorar o servizo? Pero si estou falando de que estás en contrato desde hai 548 días, que chegou decembro de 2024 e non tiñan os pregos elaborados, que estivemos todo o mandato pasado preguntándolles por que non reordenaban as liñas de autobús e dicíannos que non facía falta porque, claro, xa estaba moi próxima a fin da concesión e entón que non facía falta. E nós lle dicíamos entón, vale, e cando van ter os pregos? E dicían vostedes, no, si aínda queda moito para que remate a concesión. Total, 31 de decembro de 2024, a concesión remata e leva 548 días prestándose sen contrato. E a señora Rey presentouse en 2019 dicindo que facía falta outra forma de gobernar para que a Coruña volvese a funcionar. Pois vaia co funcionamento da cidade da Coruña. Un dos servizos máis importantes que ten a cidade da Coruña, unha competencia absolutamente propia que é a do transporte público, ten o seu contrato caducado. É máis, xa non é a gravidade de que estea caducado e, polo tanto, que as coruñesas e coruñeses non poidan desfrutar dun servizo mellor, que efectivamente sería o que habería que aspirar. Por exemplo, que a unha persoa que traballa en Marineda e que sae ás 11 da noite poida volver en bus á súa casa, ou que unha persoa que entra ás 6 da mañá a traballar poida ir en bus a traballar, ou que cando hai un quere sair pola noite teña un bus para volver á súa casa. Xa non estamos falando diso. Ou que San Pedro de Visma teña mellores conexións, ou que os Rosais teñan mellores conexións, ou que todos os barrios da cidade teñan mellores conexións. Xa non falamos diso, de que efectivamente xa tería que estar funcionando o novo servizo. Queremos preguntarlle por que non están nin os pregos elaborados? E vostedes convidan a empresa redactora dos pregos ao seu acto electoralista en Palesco. Convídana para falar, pero mire, esa empresa tiña que ter xa presentados eses pregos e vostedes terían que estar dialogando co BNG, que foi o que asinamos no acordo orzamentario de 2026, dialogando sobre eses pregos antes de levalos á Xunta de Goberno local. En nada diso está feito. De feito, como non nos satisfacen as preguntas, porque non será porque non preguntamos por este asunto, acabamos xa por rexistrar unha petición de acceso ao expediente para saber que traballos xa ten feito a empresa. Porque digo eu que se a convidan, será que algo ten feito. Pois queremos ver o que ten feito. E, por certo, de rabiosa actualidade o tema das cocheiras e o tema da Grela, que vostedes queren que onde estaba o parque da Grela, de Defensa, estean aí as cocheiras. Con que accesos rodados? Cando se vai urbanizar iso? Vai estar iso listo cando estean os pregos? Eses pregos que, por certo, se dicía que xa a licitación ia estar en Semana Santa. E que non hai xustificación posible para isto. Estanlle furtando ás coruñesas e coruñeses as melloras no transporte público. Están incumprindo a súa palabra e, desde logo, a Coruña non está funcionando en materia de mobilidade. Grazas, señora alcaldesa. Señora Veira, para este goberno é importante a licitación do contrato de transporte urbano. Onte mesmo na Xunta de Goberno se resolveu un dos elementos críticos máis relevantes, que é un espacio físico necesario para as cocheiras. Chámame a atención que ninguén reparara nun convenio que foi firmado no ano 2009 e pasaron 17 anos hasta que alguén negociou con Defensa e desbloqueou unha situación que vai a permitir pois seguramente evitar un dos elementos máis críticos que hai en licitacións destas características. O vivimos, é dicir, o anterior goberno a chegada de Inés Rey Licitou un contrato, neste caso de outro servicio público, que era a recollida do lixo, e permitiu que as licitadoras ofertaran parcelas que non cumplían urbanísticamente. Os tribunales foron botando unha detrás de outra todas as ofertas pola mesma razón, porque non cumplían urbanísticamente. Bueno, permitíronlle que eso fose así, heredouse esa situación e eso tivo consecuencias. Aprender diso significa poñer a disposición un terreo, non é que se dispoña de moitos espacios, precisamente, que poida permitir tamén abordar as necesidades que hai no 2026, que non son as do 1980, nun espacio que ofertado polo Concello fará que a inversión que se faga revirta no propio Concello rematado o contrato, preservando o interese público. Era un elemento crítico e era un elemento crítico para poder dar pasos nesta licitación. É certo que nos gustaría ir máis rápido, e vostede ten razón niso, pero nos parece que era importante resolver ben esta situación. Eu creo que a partir de agora entramos xa nunha nova fase. Creo que é importante facer a tramitación de forma rápida, pero é máis importante facela ben. Creemos que pensar nunha instalación municipal que no futuro revirta para o patrimonio municipal é un paso acertado e é garantista. Teño que decirlle que as prioridades que fixou a alcaldesa, por certo, escoitando aos veciños nun proceso participativo no que se atendeu barrio a barrio, consultas, propostas colectivas, onde as prioridades se fixan nos centros sanitarios, a mellora das comunicacións cos centros sanitarios, a mellora das comunicacións cos polígonos industriais e facilitar que as persoas despois da súa saída de traballar poidan utilizar o transporte público, e iso leva consigo estender os horarios, como vostede apuntou, e neso coincido con vostede. E tamén mellorar a conexión cos barrios e tamén cos novos desenvolvementos, é dicir, estamos a falar de novos barrios na cidade e, polo tanto, planificar o transporte tamén con remato, señora alcaldesa, temos un compromiso co BNG e teña por seguro, señora Veira, que así será. É dicir, cando estemos para poder dar un paso adiante, sentarémonos co BNG, tal como nos comprometemos, para falar disto. Creemos que esas prioridades, centros sanitarios, polígonos industriais, mellora das conexións dos barrios, son tres elementos centrais, son as indicacións que temos da nosa alcaldesa e, por certo, responden ás inquietudes manifestadas pola maior parte dos coruñeses e coruñesas. Dito isto, creo que sería inxusto se non dixera que a valoración que se nos ten achegado en diferentes momentos é unha valoración positiva do servicio de transporte urbano. Sin ir máis lonxe, creo que as políticas de mobilidade deste goberno significaron un incremento moi notable de usuarios do transporte público. Supoño que algo terá que ver o que se está facendo. Entendo que se cometen erros, que non somos infalibles, pero desde logo creo que se está mellorando. Nada máis e gracias. Moitas grazas. Terceira e última pregunta do BNG sobre a rede de escolas infantís. Señor Soto. Grazas, señora alcaldesa. Que valoración fai o goberno local sobre os pregos da rede de escolas infantís municipais recentemente publicados? Gracias, señora alcaldesa. Bos días a todos e a todos. Tendo en conta que o proceso vén dun proceso participativo de escoita de toda a comunidade educativa afectada, pois a valoración, como xa tamén compartimos con vostede nunha das visitas das traballadoras das escolas ao noso concello e ao seu grupo, é moi boa. Eu non lle preguntaba polo proceso, senón polo resultado. Para nós, a única maneira de caracterizalo é unha oportunidade perdida. Estes pregos son unha oportunidade perdida, ao noso entender. Mire, vostede dixo moi ben, tiveron reunións con diversos colectivos e eses colectivos trasladaron unha serie de propostas. Estamos falando das AMPAs, estamos a falar das educadoras que traballan nestas escolas, estamos a falar incluso das empresas concesionarias. Cales eran as demandas que trasladaban, sobre todo as traballadoras? Melloras nas condicións laborais e melloras na calidade do servizo. E o certo é que nestes pregos non podemos dicir que se conseguise nin unha cousa nin a outra. O Concello, nestes pregos, está renunciando a promover melloras salariais nos convenios. É certo que non, que é unha técnica xurídica complexa, pero é certo que se ten conseguido, por exemplo, en Cataluña. O Concello renuncia a asumir a atención dos cativos e cativas con necesidades específicas de apoio educativo. Isto recae nas escolas. Nós defendíamos, igual que defendían eses colectivos, que tiña que haber un servizo por parte do Concello que ofrecese un servizo de calidade a todo o alumnado da rede, e non está sendo así. Como digo, recae nas escolas. Tamén queríamos que houbese un plan, ou querían que houbese un plan de formación das traballadoras, un plan que organizase o Concello, pero unha vez máis recae nas empresas. Tamén se defendeu a necesidade de implantar unha parella educativa, isto é importante para garantir unha educación de calidade, non se prevé nos pregos. Tamén se prevía ou se pediu a contratación a xornada completa. É certo que se fomenta, pero non se obriga a iso. Seguiremos, polo tanto, con educadoras que estarán a tempo parcial, tendo moitas veces que ter outro traballo unha vez que saen do seu traballo nas escolas infantís. Tamén pedíamos, ou pedían, disculpade, tempo para que as educadoras organizasen e preparasen o seu traballo. Non se contemplan nos pregos, deben facelo, unha vez máis, tirando do seu tempo libre, sen cobrar por iso. Tamén pedían un complemento de incapacidade temporal para cobraren o 100% do salario en caso de baixa. Unha vez máis, non se contempla. Hai melloras, sí, bueno, é certo que se pode aplicar o novo convenio grazas a que estes pregos se publican, aínda que se cadra tiñan que estar publicados hai meses atrás. Hai outra mellora que pasa por o fomento de prestación de servizos nas fins de semana a cambio de nada, non se ofrece nada a cambio disto para as empresas, isto é imposible para pequenas empresas, por tanto hai un aumento aquí da carga de traballo das educadoras, unha vez máis, a cambio de nada. Non existe ningún servizo público gratuito, nós somos totalmente conscientes disto, por iso sempre vai haber alguén que financie esas melloras. En este caso, ao noso entender, son as traballadoras e tamén as concesionarias as que van financiar esas melloras cando debería ser a administración pública. En fin, creemos que este modelo de entender as licitacións públicas que prioriza a competencia entre licitadoras baseada na reducción de custos, o que conleva é un peor servizo e quen o vai, os grandes prexudicados nestes casos son os nenos e nenas usuarios da rede de escolas infantís municipais. Grazas. Grazas, señora alcaldesa. Parece dá sensación, señor Soto, se me permite dicirlo, que non leu vostede o prego. Primeiro, para conquerir que o prego trata dun servizo, da contratación dun servizo que desde o Concello da Coruña se plantexa como servicio aos cidadáns e que afecta fundamentalmente á comunidade educativa de 0 a 3. Pero é que ese servizo que poñemos en licitación primeiro faise unha vez que coñecemos que o convenio colectivo estatal, precisamente que afecta á parte traballadora, xa está en vigor. Co cal adiantamos un ano a posta en marcha destes pliegos precisamente para favorecer que as educadoras, os traballadores e as traballadoras das escolas poidan conquerir as mellores tarifas de convenio sin esperar un ano máis. Que inclúe o novo pliego? Pois, por exemplo, a apertura das escolas de 7 a 17. Isto quere dicir que fórzase de un xeito clarísimo a duración da xornada, co cal intentamos que se desprecarice completamente o tema de parcialidade e de xornada e que ademais tamén as educadoras, neste caso, dispoñan de máis tempo que non só lectivo para preparar precisamente os seus materiais e as súas clases. A ampliación horaria da que falamos é gratuita para o alumnado, como non podía ser de outro xeito, dentro da política que foi a da Coruña, a proposta da nosa alcaldesa de ser os primeiros en dar gratuidade de 0 a 3 anos. Servizo de comedor de quilómetro cero nos pliegos, compromiso de que as empresas teñan que mercar produtos frescos nos mercados municipais e no comercio de proximidade. Xornadas en festivos e fins de semanas coas familias, como se fixeron o pasado 14 de xuño no Día do Deporte, pero isto clarísimamente engadindo unha cláusula explícita de que en caso de facerse, por suposto, son de carácter extraordinario e voluntario polos traballadores e traballadoras, co cal deben cobrarse totalmente por fora do que é o convenio. Por fora, non, por riba do que é o convenio. Subrogación de todo o persoal necesario cunha cláusula concreta para evitar a precariedade laboral e o respeto das condicións laborais. Co tema da mellora salarial que vostede di que non se fai, pois mire, 13% nas mestras, 23% nas educadoras, 11% no personal de apoio, 15% no persoal especializado e 11% no resto de persoal, cociña, limpeza mantemento e administrativo. Eso consíguese un ano antes, forzando precisamente que se aplique o novo convenio. Plan de formación que o terán as traballadoras, efectivamente, porque isto é un tema que se lle exixe as empresas e que non hai outra maneira de facelo que facendo precisamente polo pliego. Non só as retribucións se verán incrementadas, se verá incrementado tamén o tipo de traballo que fan as educadoras nas escolas. Verase incrementado tamén que haxa fillos de educadoras que non teñan que soportar un custe que antes tiñan que soportar precisamente porque non se lle descontaba o precio da educación aos seus fillos. Todos son medidas precisamente dirixidas desde a parte traballadora, pero que equilibran tamén as necesidades do servizo no que é a conciliación e, por suposto, as posibilidades orzamentarias. Remato xa cun dato clarísimo. Desde o curso 2019-2020, no que a nosa alcaldesa tomou posesión, incrementouse o esforzo orzamentario deste concello nun 115% con respecto ao que asume das escolas infantís municipais. E iso sin falar de investimentos. Creo que queda claro que que as necesidades laborais das educadoras foron as que encabezaron esta mellora dos pliegos. A parella educativa tamén entrou no noso regulamento, xa se está aplicando. Seguiremos intentando que se amplíe e, por suposto, sempre a escoita, saludando tamén aquí ao representante dunha das partes das traballadoras que están neste pleno, porque esa é a vontade do noso goberno municipal. Moitas grazas. Ben, moitas grazas, grazas ao BNG. Rematan as preguntas orais deste grupo, comenzan as do Partido Popular, a primeira delas sobre mobilidade. Señor Rodríguez. Por que Inés Rey renunciou a xestionar a nova estación de autobuses como si fai na actual? Bo día. Creo que o primeiro é dicir que non é unha competencia propia municipal, está dentro do ámbito de xestión da Xunta de Galicia e non lle vemos ningún problema a que a titular do inmoble sexa quen xestione de forma directa a concesión ou a través de terceiros en xestión indirecta. A historia se repite na área de mobilidade coa renuncia da concelleira responsable a unha novas eleccións. No ano 22 foi o señor Villoslada e agora no ano 26 a señora Díaz, as dúas polo mesmo motivo, as inxerencias estratéxicas na súa concellería. Hoxe todos lle desexamos sorte á señora Díaz na súa nova etapa, pero permítame que eu lle desexe sorte na súa nova etapa á señora Paz. Cousas da vida, a xustiza anulou o seu nomeamento como xefa de Seguridade Cidadá por non estar motivada da súa formación e traxectoria como psicóloga, que xusto agora pode ser o seu maior activo para sobrevivir na área de mobilidade. Moita sorte, en calquera caso, dende logo máis que a que está a ter na área que desempeñaba ata agora, seguridade. O pasado 19 de xuño a Xunta licitou a concesión da xestión da nova estación de autobuses. Fixo obrigada pola renuncia do goberno de Inés Rey a xestionar a nova estación e para poñer fin a 6 meses de bloqueo a un novo investimento da Xunta na cidade. E non hai excusa posible. A nova estación de autobuses está rematada e dispoñible para a súa posta en funcionamento dende decembro do pasado ano. 20 millóns de euros esperando a que Inés Rey atope un momento entre crise e crise de goberno para facer o que xa está facendo na actual estación, encargarse do seu mantemento e seguridade, dispor de locais propios e xestionar concesións doutros, e a pregunta é por qué? E insisten en pretender liderar o transporte metropolitano cando non son quen de liderar sequera o transporte urbano. Non quere xestionar a nova estación de autobuses e a nova parada de bus interurbano en Correos é un desastre. O bus urbano está sen contrato dende hai un ano e medio e agora además coa novidade do novo pelotazo deste goberno, renunciando a unhas plusvalías millonarias para, bueno, pois co dineiro de todos desa renuncia, asumir unhas cocheiras que construirá, eso sí, a adxudicataria, que vai ser a única beneficiaria de todo esto. O convenio era claro, señor Lage. Defensa vendía e o Concello cobraba e non había nada que desenvolver. E agora pretende vendernos que isto é para, bueno, pois para facer para poder sacar adiante un contrato que leva un ano e medio, como tantos outros perdidos. Eso sí, mentres, os VTCs prestan servizos ilegais. Non se fai nada ante os atrasos de Alfonso Molina, cuarta rolda, a pasaxe, Vial 18. Cala ante o desastre do servizo de trens ante o atraso dun ano na parte estatal da intermodal e incapaz de exixir melloras e recuperar conexións en Alvedro. Polo tanto, isto é unha nova proba de que a día de hoxe Inés Rey non está para liderar nada. E isto non hai bandeira que o tape. Non hai bandeira que tape que batemos récords en delitos e que somos líderes en inseguridade en Galicia, pese ao cal premiamos a responsable con novas competencias, que temos un déficit de 12 millóns de euros e o Concello técnicamente quebrado, que deixaron de investir 400 millóns de euros nos barrios e que a cidade está feita un desastre, que a zona tensionada expulsa as familias do mercado de aluguer e que levan 2 anos en convocar as axudas á rehabilitación, que todos os grandes servizos, tamén o do bus, están sen contrato e que, pese ao orzamento máis alto da historia, os programas sociais están con lista de espera. Ou que xa non somos sede do Mundial. E tampouco, remato xa, tampouco hai bandeira que tape que son un goberno en descomposición, débil, roto e dividido. A consecuencia da concentración de poder do señor Lage e do maltrato aos demais concelleiros ata o punto de ter alcaldesa e voceiro un expediente por acoso aberto polo seu propio partido pese aos esforzos do multiimputado Super Cerdán por tapalo. A única bandeira que vostede está a ondear un día así e outro tamén, señora Rey, non é outra que a bandeira branca. Estamos ante o fin do ciclo dunha alcaldesa derrotada e rendida. Os coruñeses non sabemos se teremos que portar a cruz de San Andrés, pero dende logo non queremos soportar a cruz de Inés por máis tempo. Hai outra forma de gobernar e cada vez está máis cerca. máis nada, moitas gracias. Moi ben. Pois mire, retomando a pregunta que era sobre a xestión da estación de autobuses, recordarlle primeiro que non é competencia propia municipal, por si non o saben. Segundo, que entra dentro do ámbito de competencia da Xunta de Galicia e non lle vemos ningún problema a que a titular do inmoble sexa quen xestione de forma directa a concesión ou a través de terceiros en xestión indirecta. Defender os intereses municipais significa que moitas veces non se coincide con todas as administracións e, polo tanto, pois, neste caso, o Concello manifestou a súa disponibilidade a asumir transitoriamente a xestión da estación de autobuses mentras a Xunta non se facía cargo a través dunha concesión que iban a licitar. Esa é a realidade das comunicacións ca Xunta. Bueno, nese periplo de tempo, pois non houbo acordo. A man estivo tendida todo o tempo, pero non para que decidirá a Xunta unilateralmente, porque cando hai dúas administracións, o normal é poñerse de acordo. Vale? Calquera caso, era o Concello o que estaba disposto a asumir algo transitoriamente. Eu creo que a Xunta de Galicia se faga cargo das súas competencias, tampouco creo que sea pedirlle moito, aparte de que fagan de comentaristas habitualmente do que teñen que facer os concellos e do que ten que facer o Goberno de España, ao mellor facerse cargo das súas competencias non está mal. Que teñen un equipamento e que non o abriron, pois o que terán é que explicar cal é o problema para non abrilo. A ver se ahora hai que estar sempre buscando culpables noutro sitio. Mire, a comunicación ca Xunta de Galicia está sendo fluida. Os equipos de mobilidade levan xa tempo traballando en cuestións operativas sobre o fluxo do transporte interurbano, coa nova localización, e, polo tanto, só lle podo decir que está existindo máxima colaboración, máis alá dunha discrepancia puntual que nin discrepancia é. É dicir, a Xunta de Galicia tiña que resolver a xestión da estación de autobuses e ten que resolvelo facendo unha nova concesión. Si se fan cargo outros e si llo resolven outros, claro que estarían encantados, pero por unha vez que se fagan cargo eles, tampouco parece o de ter que responder da competencia que ten cada un, pois eu creo que eso, e o de andar buscando disculpas, pois non parece que sea moi acaído. A intermodal, onde estará ubicada esta estación de autobuses, é un dos equipamentos, por certo, que se desatascou baixo o mandato de Inés Rey. Eu sei que non lles gusta escoitar estas cousas. Gústalles, bueno, pois, facer outro tipo de intervencións tóxicas. Algunhas xa están escritas antes de chegar aquí. Eu só lles recomendo que estudien un pouco. Hai xente que estudiar moito non estudiou e coñecementos máis ben poucos, porque decir as burradas que están dicindo con respecto ao convenio de defensa, bueno, cando todo é negativo, cando todo é ruín, cando todo. A credibilidade resíntese un pouquiño. É normal que podan eu non espero que nos boten flores, que non se trata de recibir flores, pero tápense un pouco. Tápense un pouco. Unha negociación co Ministerio de Defensa como a que acabamos de facer, bueno, pois ten bastante complexidade. Desde logo ten un beneficio para a cidade que levaba desde o ano 2009 esperando a que alguén resolvera algo que non é menor. A vostedes non lles parece importante que as inversións que se fagan revirtan no erario público? A nós sí, a nós sí. Creo que a intermodal é un dos equipamentos dos que se van a poder disfrutar de xeito pleno xa no ano 2027, e creo que vai a supoñer un cambio importante nas comunicacións da cidade. Consorcio Metropolitano de Transportes, sí, o propuxo a alcaldesa Inés Rey, creemos que se debe de dar ese paso, que hai que facelo en cooperación e colaboración cos concellos limítrofes, e remato, señora alcaldesa, e tamén coa Xunta de Galicia. A mobilidade xunto coa vivenda son dúas das maiores prioridades da planificación territorial no ámbito metropolitano. E ocuparse diso, pois sí, ocupámonos e esperamos que a Xunta recolla a man tendida, porque isto hai que facelo entre todos e todas. Moitas grazas. Segunda pregunta do Partido Popular sobre Nostián, señor Amado. ¿Cómo valora Inés Rey que no se haya presentado ninguna empresa a la licitación del nuevo contrato para la gestión de la planta de tratamientos de residuos de Nostián? Pois, señor Amado, fixemos un análisis do mesmo, demos conta na comisión correspondente e pódolle adiantar que con toda precisión nos vindeiros días coñecerá en detalle o traballo feito nos diferentes niveis. Creo que puido observar vostede mesmo que se traballa con datos, non sempre hai coincidencia, pero que se traballa con datos con moito rigor e en calquera caso o mercado se ten pronunciado. Nicolás Maquiavelo escribió en El Príncipe que el vulgo se deja cautivar siempre por la apariencia y por el éxito del resultado. 7 años después de que Inés Rey asumiera el bastón de mando, la cruda realidad de la planta de residuos de Nostián ha destrozado esa fachada. Nostián no es hoy un éxito, es el monumento a una gestión nefasta. Pero Maquiavelo también dejó una advertencia infalible para juzgar a un gobernante. Abro comillas. La primera opinión que se tiene de la inteligencia de un príncipe se funda en los hombres que tiene a su alrededor. Y en ese cierro comillas. Y en ese desastre, Inés Rey ha tenido a su particular valido, a su susurrador en la sombra, José Manuel Lage. Bajo ese susurro constante, el gobierno local diseñó una estrategia que nos ha llevado a la deriva. Tras más de 6 años de prórrogas forzosas y propaganda, la última hora roza el esperpento. Presentaron a bombo y platillo un macrocontrato de 585 millones de euros para remodelar la planta y el resultado es que el concurso ha quedado completamente desierto. Ninguna empresa ha querido asumir sus pliegos. No hay ofertas. El susurrador ha calculado mal y ha llevado a la alcaldesa a estrellarse contra la realidad. Y mira que se lo advertimos. Y la ONE, ese organismo oficial que usted, señor Lage, desprecia públicamente. Mientras tanto, los trabajadores de la planta llevan meses en pie de guerra, denunciando salarios congelados desde el 2012 e instalaciones deterioradas. Maquiavelo decía que un príncipe debe evitar a toda costa ser despreciado y odiado. Ignorar a quienes sostienen la salud pública de A Coruña roza peligrosamente ese desprecio. Inés Rey confió en los silencios de su valido, pero se olvidó de la virtud, la capacidad de gobernar con eficacia y hechos tangibles. Gobernar A Coruña no puede basarse ni en parches ni en fotos oficiales, ni en el susurro ineficaz de un valido, ni en prórrogas eternas mientras los trabajadores protestan en la calle y la principal infraestructura medioambiental de la ciudad se cae a pedazos. Es hora de dejar atrás los manuales de resistencia y supervivencia política y empezar a gestionar de verdad por el bien de los coruñeses. Definitivamente hay otra forma de gobernar. Señor Lage, la comisión ya iba a ser esta semana y yo estaba... Me dijo usted que esta semana nos llamaría, si es posible. No nos llamó y por eso estoy esperando a que nos convoque. Muchas gracias. Gracias, señora alcaldesa. Señor Amado, solo permíteme a brincadeira. Non recibeu a convocatoria, díxenlle que nesta semana resolveríamos para ver que data lles viña ben a vostede máis ao outro membro da comisión. Pódese criticar casi todo, incluso facer recomendacións literarias, pero eso aclárollo por si non foi o suficientemente claro. Se convocará a comisión nestos días, cando, como fixemos co anterior, cando lles encaixe millor, e como vimos facendo con todas as convocatorias, e fago eu personalmente con cada un de vostedes, non? Eso non impide, vostedes veñen aquí, incluso veñen ás comisións, din unha cousa, despois salen e a prensa dinlle outra, pero bueno, eso é a lóxica política que eu aí non vou a entrar. Eu o que si lle podo decir sobre este caso é que, primeiro, preparouse unha licitación co máximo rigor. O traballo dos nosos técnicos, dos nosos funcionarios, dos nosos directivos, foi un traballo riguroso. Son personas competentes, como o conxunto do persoal municipal, é dicir, que está facendo un moi bo traballo e creo que fixeron un moi bo traballo defendendo o interese municipal, como queda acreditado. É dicir, vostedes teñen un problema nos días impares, nos acusan de beneficiar non se sabe a quen, e nos días pares de que non lle facemos ao mercado caso. Bueno, pois neste caso hai que decir que con un traballo moi riguroso, pero a realidade é que o mercado respostou dicindo que os precios da licitación eran insuficientes. E creo que non pasa absolutamente nada por constatar unha realidade. Unha realidade sobre a que vostede tuvo puntos de vista tamén diferenciados en diferentes fases e en calquera caso, é dicir, se farán os axustes necesarios e antes de que remate o mes de xullo esperamos reabrir a licitación para que a demora sobre as previsións sexa a mínima posible, quer dicir, que se acorte o máximo que se poida. Sí quero deixar claro unha cousa, nós respetamos a ONU e a todos os organismos. Non sempre temos por que compartir todo, vale? Pero unha cousa é o respeto e outra é que coincidamos en todo. E aprendemos de toda información e de todos e todas, tamén de vostede cando fai unha aportación. Polo tanto, cando nos movemos no terreno do respeto e na posición constructiva, aínda que podan facer toda a crítica que se queira, se avanza moito máis, non? Eu agradecerlle as súas lecturas, nos parécenos que estamos diante dun asunto que debe de resolverse tendo en conta a resposta que do mercado, polo tanto, se vai a reabrir o proceso, é dicir, o proceso non volve a cero, sino que se retoma e vamos a facer o posible por acortar os plazos. Eu entendo que vostedes parece que teñen ganas que nada funcione, que nada saia, pero por agora quero recordarlle, señor Amado, que nos últimos 15 anos a único alcalde ou alcaldesa que tomou unha decisión que marca un antes e un despois ao falar de residuos nesta cidade é Inés Rey. E creo que todos e todos sabemos que unha decisión valente, non quero deixarte recordalo porque ao mellor olvidóuselle, unha decisión valente da nosa alcaldesa marca un punto de inflexión. Polo tanto, creo que vamos a mirar cara adiante e a traballar en positivo. Convocaráselles próximamente para dar conta dos pasos que se van a dar. Gracias. Moitas grazas. Terceira e última pregunta do Partido Popular sobre obras. Señor Lorenzo. Gracias, señora alcaldesa. ¿Por qué Inés Rey realiza obras en los barrios sin diálogo ni consenso previo a su diseño y ejecución con los vecinos afectados? Grazas, señora alcaldesa. Señor Lorenzo, sabe moi ben que a premisa da que parte nesa pregunta non é correcta. Este goberno non actúa nos barrios sen diálogo, escoita, reúnese, contrasta técnicamente as alternativas e toma decisións pensando no interese xeral da comunidade. Mire, señora Canosa, esto no me lo tiene que contar a mí. Eso se lo tiene que decir a los barrios. Porque usted lo que acaba de decir no coincide para nada de lo que piensan los barrios. Decía antes el señor Lage que había días pares y días impares. Para ustedes, los días pares. Para los barrios, siempre los días impares. Y les voy a poner ejemplos. Voy a poner ejemplos porque los vecinos están hartos de sus mentiras, de sus engaños y de sus incumplimientos. El otro día estuve en San Pedro de Visma. ¿Sabe lo que me contaron los vecinos y la Asociación de Vecinos? Que cuando fue la reunión en septiembre de 2025, la alcaldesa se comprometió que iba a ir en el plazo como un máximo de 6 meses a hablar con ellos, a explicarle toda la urbanización de San Pedro de Visma. En marzo volvieron a llamar al concello y la alcaldesa o alcaldía les dijo que en mayo la alcaldesa se iba a reunir con ellos para explicarle todos los accesos a la urbanización. Estamos en julio, llega el verano, o sea que va a pasar un año con un incumplimiento más de la promesa de Inés Rey. Porque ustedes son mucho del relato, pero ¿sabe cuál es el problema de su relato? Que cualquier parecido con la realidad es pura coincidencia. Y esto no es solo un ejemplo, ¿eh? Hay muchos más. Hoy vimos los Rosales, aquí los hemos escuchado a los vecinos cómo pusieron el grito en cólera porque por lo que se pretendía hacer en los Rosales sin consultárselo a ellos. Los vecinos de las Lonzas también se enteraron por el periódico de distintas actuaciones que quería hacer el gobierno municipal, sin haber dialogado con ellos, sin haber consultado con ellos, que tuvieron que venir al concello a presentar unas firmas. Y claro, como queda poco para las elecciones, pues lógicamente el gobierno municipal ha reculado. También en la Bañou, en la calle Tomás Fábregas, que por cierto, reivindicamos a esta activista coruñés que tanto hizo por los derechos de las personas enfermas de SIDA y también por los derechos del colectivo LGTB. Bueno, pues también estos vecinos de Lonzas, perdón, de la Bañou, se quejan de todas las actuaciones que ha hecho el gobierno municipal sin consultarle a ellos, sin siquiera decirle qué obras iban a iniciar y, por supuesto, sin siquiera tener en cuenta sus opiniones. Pasó lo mismo en las Casas de Franco, pasó lo mismo en la calle de la Plaza de Pintor Raseiro, en Elviña, pasó lo mismo en la calle Padre Sarmiento, en Santa Margarita, o en la avenida de Sardiñeira, en Os Mallos, entre otras. Decían antes que había opiniones ruinas, oí la palabra negativas y ruin. Miren, si algo es negativo y ruin, creo que es que los presupuestos se pongan cantidades para ejecutar inversiones en los barrios que luego no se hagan. Estamos hablando de más de 400 millones de euros, repito, 400 millones de euros que ustedes nos han ejecutado en inversiones a los barrios. Esto sí que es negativo para los barrios, pero es ruin por el engaño que conlleva a todos los vecinos. Yo, cuando sea alcalde, me comprometo, desde luego, que todo lo que haga va a ser consensuado, o al menos hablado, o al menos informado con los vecinos. Y ya digo, decía el señor Lage antes que a veces se aprende de lo... Pues mire, le voy a decir algo que tienen que aprender. Ustedes se han olvidado que hay que gobernar, que tienen la obligación de gobernar por y para los ciudadanos, no en contra de ellos, como están haciendo. Muchísimas gracias por su atención. Mire, señor Lorenzo, 27 encontros no marco do plan de barrios, preto de 1.500 persoas reunidas, non para escoitar, tamén para participar. 13 encontros co plan do bus, do transporte público. 400 propostas chegaron nos proxectos participativos. Podo darlles moitísimos exemplos. En obras, en Rafael Alberti, modificamos a localización das zonas axardinadas a petición da veciñanza. En Pintor Laxeiro, se fixeron axustes seguindo as distintas peticións. Nos Mallos, consensuáronse os cambios de sentido tras as obras da Sardiñeira. No Castrillón, José María Hernán Sáez, houbo reunión coa veciñanza e tamén coas comunidades de propietarios. En Padre Sarmiento, na zona da Agra, a semana pasada se estableceron as prioridades das distintas actuacións para facer no barrio. E podo seguir e seguir. Iso é traballar coa veciñanza, escoitar e tamén gobernar en días pares, impares e fines de semana. Todos os que estamos aquí nesta bancada temos liña directa coas entidades e coas asociacións de veciños e de veciñas. Respecto a Visma, Bueno, a alcaldesa non pode chegar a todos os puntos e para eso estamos os concelleiros, e había unha persoa específica levando todo o tema de Visma, de Rosales e demais. Eso xa o primeiro. Segundo, a senda peonil foi unha proposta, como dixo anteriormente o concelleiro de Urbanismo, que levan anos solicitando os veciños de Visma. Unha senda peonil segura para que os nenos, señora Veira, non os coches, poidan baixar para o colexio, que agora igual lle damos tamén valor aos coches en fronte ás persoas. Unha senda peonil na Rúa Río que propuxeron o consenso despois de 5 reunións coa concelleira Noemí Díaz, despois de 5 reunións e case un ano falando cos veciños, se propuxo unha serie de medidas que se poden mellorar, que se poden seguir analizando técnicamente, pero que os veciños da Rúa Río, Costa e Sea Vella están contentos con esa medida de seguridade peonil. Os veciños dos Rosales non teñen por qué salir polo núcleo de Visma. O que non quita que se poda seguir facendo un análisis técnica e xurídica para obter pois melloras nesas zonas. Falaba tamén de Lonzas, e que falou de moitas cousas, falaba de Lonzas. Eso non nace sen máis, eso nace porque hai unha petición por parte de veciños. Agora hai unha serie de firmas, está paralizado ese tema. Veremos se non se recollen firmas por outro lado. Nunca podemos estar o 100% nunha cidade como esta, non se pode estar o 100%, toda a cidadanía completamente de acordo, pero diso se trata, trátase de gobernar para a maioría, e iso é o que facemos. Estudamos as opinións, escoitamos as posicións e adáptase todo aquilo que se pode adaptar. Tamén en Tomás Fábregas tamén houbo reunións, varias reunións, e se está analizando desde a área de urbanismo se se poden incorporar esas suxestións. Polo tanto, outra forma de gobernar é posible, pero, por favor, coa verdade por diante e non con falsas promesas. Moitas grazas. Rematan aquí as preguntas do Partido Popular. Comezamos cos rogos orais, turno do BNG. Sí, vale. A veciñanza do Campo da Leña leva tempo dirixíndose ao goberno local para deixar constancia das molestias que ocasiona o servizo de limpeza. En concreto, a veciñanza alude á contaminación acústica pola intensidade do son que emiten as sopradoras de combustión e á contaminación do aire e saúde pública derivados do forte olor a gasolina e as emisións de monóxido de carbono que chegan aos propios domicilios. Todos os días da semana, a primeira hora da mañá, os traballadores da limpeza empregan sopradoras manuais de motor de combustión para a limpeza viaria no Campo da Leña e nas rúas adxacentes, o que está a provocar molestias importantes na veciñanza sobre a saúde e o descanso, xa que xa lle foron trasladadas por escrito ao goberno local sen que este as teña atendido polo momento. En consecuencia, o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que o Goberno municipal atenda esta demanda veciñal e proceda a substituír estas sopradoras manuais por outras eléctricas que a empresa concesionaria xa posúe, co obxectivo de garantir un servizo de limpeza máis silencioso e sen emisións. O Real Club Deportivo acaba de aprobar a modificación da súa razón social para corrixir a deturpación do topónimo, pois a Lei de Normalización Lingüística, aprobada polo Parlamento de Galicia en 1983, establece que a única forma legal dos nomes dos lugares é a orixinaria galega. A masa social do Deportivo, por amplísima maioría, votou a favor de que o Depor sexa, a todos os efectos, o Deportivo da Coruña. Un síntoma de normalidade que toda a cidadanía de Coruña e de Galiza debe celebrar. Porén, Emalsa, pese a ser unha sociedade anónima de propiedade municipal, ten a súa denominación en castelán e utiliza nela unha forma deturpada do noso topónimo que non se axusta á forma oficial. De feito, no pasado mandato, anunciárase a vontade de corrixir esta anomalía adoptando a marca Augas da Coruña, mais a realidade é que aínda non se ten dado ningún paso para a súa concreción. As institucións, e o Concello da Coruña en particular, deben ser exemplares no compromiso coa normalización do uso social do idioma e no respeto á legalidade. En consecuencia, o Grupo Municipal do BNG reitera, unha vez máis, o seguinte rogo: que o Goberno municipal inicie o procedimento para modificar a razón social da empresa municipal de augas co obxecto de que o nome oficial e legal da empresa estea en galego e se utiliza Coruña, única forma oficial e legal do topónimo da nosa cidade. O 3 de xuño de 2021, o Pleno do Concello da Coruña aprobou definitivamente o texto da Ordenanza Municipal Reguladora de Uso da Lingua Galega no Concello da Coruña. Transcorridos 5 anos, o Goberno local segue sen desenvolver esta ordenanza no referido ao capítulo 14, elaboración do Plan de Normalización Lingüística, e o 15, relativo á creación do Consello Local da Lingua. Para alén desta falta de compromiso co desenvolvemento desta norma por parte do Goberno local, obsérvanse outros incumprimentos como, por exemplo, a sinnalética visíbel en moitas rúas da cidade, mesmo no caso de indicadores novos como o que se aprecia na imaxe que se axunta neste rogo, que acaba de ser instalado na Agra dos Mallos e que ademais, segundo a veciñanza, está mal situado e non se corresponde co seu contido a respecto da zona en que está prohibido o aparcamento. En consecuencia, o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que o Goberno local respecte a Ordenanza Municipal Reguladora do uso da lingua galega no Concello da Coruña na sinalización vertical mencionada na Agra dos Mallos e rectifique a súa ubicación. O pasado mes de abril, a Xunta acometeu o derrubamento do viaduto que daba acceso ao Chuac á circulación do tráfico rodado. Malia non ter provocado grandes incidencias sobre a densa circulación viaria que transita por esa vía de comunicación de entrada á cidade da Coruña, a veciñanza do núcleo das Xubias sí que sufriu un maior volume de molestias tanto durante o tempo que duraron as obras do derrube completo como coas que continúan agora até o momento presente. A afectación principal que aínda persiste é que as obras obrigaron a cortar a comunicación entre as Xubias de arriba e as Xubias de abaixo dende o mes de abril, o que está afectando á mobilidade na zona. Esta situación provoca importantes limitacións á mobilidade da veciñanza, tanto no deslocamento en coche como de xeito peonil, nunha zona que ademais conta con importantes problemas de accesibilidade, pois parte do traxecto hai que facelo salvando varios treitos de escaleiras inaccesíveis para parte da veciñanza, maiormente a de idade avanzada, ou ben pola saída desde Xubias de abaixo ao Hospital Materno cunha gran pendente, o que está a impedir de facto deslocarse á parada do bus urbano ou mesmo achegarse á farmacia. A veciñanza comprende que unha obra deste calado ten consecuencias e molestias, mais solicita que se busque algunha alternativa de paso provisional entre as Xubias de arriba e as Xubias de abaixo para os períodos en que non se está traballando na zona, a comezar polas fins de semana. En consecuencia, o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que o Goberno local se dirixa á Xunta de Galiza para instar a procurar algunha alternativa de paso provisional entre as Xubias de arriba e as Xubias de abaixo para os períodos en que non se está traballando na zona, comezando polas fins de semana, que lle permita á veciñanza recuperar a comunicación interior do barrio. Moitas grazas ao BNG. Turno para o Partido Popular. Rogo oral relativo á accesibilidade do Concello da Coruña. O Grupo Municipal do Partido Popular unha vez máis realiza o seguinte rogo: o cambio do elevador da entrada que non permite o acceso a moitos usuarios de cadeira de rodas automáticas debido ao seu tamaño, instalando un máis moderno que permita unha maior autonomía. A instalación dun timbre na entrada, accesible para usuarios en cadeira de rodas, que permita avisar ao persoal correspondente. Facilitar a orientación nas salas e no edificio a través de pictogramas ás persoas con discapacidade cognitiva. Facilitar os desprazamentos dentro do recinto, así como os contidos e a información usando braille, audioguías e vídeos audiodescritos a aquelas persoas con discapacidade visual. E instalar un sistema de bucle magnético no salón de plenos, así como dispor de equipos de frecuencia modulada para persoas con discapacidade auditiva. Ruego oral relativo a las escaleras mecánicas de San Agustín. Reiteradamente, en cada pleno hemos presentado un ruego oral a petición de los vecinos del barrio sobre el funcionamiento de las escaleras mecánicas de San Agustín, sin que hasta el momento el gobierno municipal haya sido capaz de hacer nada al respecto. Una vez más, atendiendo las numerosas quejas de los vecinos cada vez que uno pasa por allí y que sufren permanentemente la avería de estas escaleras mecánicas que unen la calle Pío XII con la calle Plaza y que facilita el acceso de muchas personas mayores que realizan sus compras habituales a diario en el mercado de San Agustín y aledaños, el Grupo Municipal del Partido Popular reitera, digo una vez más, y esperemos y deseamos que sea la última, que Inés Rey dé las instrucciones necesarias a los servicios municipales para que se proceda a la inmediata reparación de esta escalera. Ben, pois moitas grazas. Rematan aquí os rogos orais, os escritos xa constan e as preguntas de resposta escrita serán enviadas antes do próximo pleno e remata o pleno ordinario. Dispensamos ao señor secretario xeral e ao señor interventor da súa presencia aquí. Moitas grazas, que teñan bo día e temos unha solicitude de escano cidadán. Chamamos ao escano a don Juan Carlos López Brañas. Señor López, bo día, benvido ao pleno do Concello da Coruña. Pode, correcto, falar sentado, de pé, como estea máis cómodo. A intervención será de 3 minutos, aínda que son laxa cos tempos, e despois vaille contestar o concelleiro de Deportes a súa consulta sobre o estado das instalacións deportivas municipais. Así que, cando queira, señor López, ten a palabra. Buenos días. El motivo de mi intervención es denunciar el mal estado y deficiente gestión de instalaciones deportivas municipales, tales como el Polideportivo San Diego. Gestionado en precario por la empresa Sideco Supera desde hace ya 7 años, debido a que la concesión ha caducado en el 2019 y todavía no ha sido renovada a pesar de las reiteradas promesas municipales. Esta situación nos ha llevado a muchos abonados a hacer reiteradas reclamaciones a la empresa concesionaria, Sideco Supera, por las deficiencias, tanto en las instalaciones como en la gestión, ante las cuales solemos recibir por respuesta de su directora que si no estamos contentos nos vayamos a otro centro, que hay otros muchos gimnasios e instalaciones en la ciudad. Y llegan incluso a expulsarnos con falsas acusaciones, sin pruebas ni preaviso, de manera inminente, sin posibilidad de alegación o defensa, tal como sucedió a mí y a otros usuarios. Ante todo esto, después de presentar las oportunas reclamaciones por registro ante el ayuntamiento, a su concejalía de deportes, dada la responsabilidad que tiene como titular, como garante, subsidiario de los polideportivos municipales y, por tanto, la obligación de supervisar el servicio, garantizar el interés público. Dicha concejalía no atiende mis denuncias, no atiende las denuncias presentadas por los abonados y se nos remite a la vía contenciosa administrativa, provocando indefensión, permitiendo el desvío de poder, donde se castiga a los abonados más molestos que persisten en quejas tales como que se cierra antes de la hora de cierre, antes de las 23 horas, que los vestuarios están sucios, deteriorados, que las duchas y las taquillas están rotas o averiadas, que la sala de cines, las máquinas están en mal estado, que no hay monitor en la sala, que la recepción, para ahorrar costes, se le quita el recepcionista a las 10:30, cuando la hora de cierre es a las 11, que se cierran las puertas y te obligan a salir por un garaje que no tiene acceso peatonal. Por tanto, mi denuncia es que con la concesión caducada, como he dicho, desde hace 7 años, provoca que casi nada se sustituya o se repare en todo este tiempo, con el consecuente perjuicio para abonados, que siguen pagando su cuota y que incluso son coaccionados con la expulsión por parte de la empresa Supera Sideco si persistes en las quejas, y todo con el beneplácito del ayuntamiento, que le permite, privando a los ciudadanos de un servicio público por acusaciones sin pruebas que la justifiquen, utilizadas por la empresa concesionaria. Sideco Supera, como medida de coacción y ejemplarizante, vulnerando el principio de presentación de inocencia y legalidad. Moitas grazas, señor López, pola súa intervención. Como sabe, o escano cidadán está reservado para cuestións de interese xeral, que son as que imos responder, e vaille contestar o concelleiro de Deportes sobre o estado da instalación. Respecto do caso concreto que lle afecta persoalmente a vostede, pois consideramos que pode ser tratado noutro ámbito e non imos entrar en valoracións de carácter personal, toda vez que pois coñecemos de primeira man o expediente e, polo tanto, non se trata de entrar aquí nunha especie de discusión sobre un tema concreto. Moitísimas grazas por acudir a este escano cidadán, pola súa participación e polas súas opinións e, como lle digo agora, pois ten a palabra o concelleiro de Deportes. Buenos días, gracias, señor López. Voy a remitir al tema del estado de la instalación de San Diego, Quería decir que efectivamente es una instalación que está desde hace tiempo caducada. Lo que le puedo decir es que estamos en una nueva licitación que va a salir muy pronto, que va a haber una importante inversión que va a conllevar la mejora sustancial y, bueno, global de toda la instalación, y que nosotros lo que tenemos es que ejercer una labor de supervisión y control para asegurar el cumplimiento del pliego de condiciones que regula esa gestión y explotación del complejo deportivo, y así lo estamos haciendo. Yo personalmente he ido más de una media docena de veces allí, he estado con los usuarios, he recibido a usuarios que han transmitido las quejas en la concejalía. Mi concejalía siempre ha estado abierta a todo tipo de reclamaciones, como el tema de control, como el tema de seguridad, como el tema... Pero quiere decir que todos tenemos unos derechos y unas obligaciones, y nosotros somos supervisores de que eso se cumpla. Sí que es verdad que está en precario, pero que todos apostamos a que vaya una instalación que va a ser referente, que va a estar muy pronto licitada y que va a solucionar otros problemas, y vamos a disfrutar de un sitio que todos los coruñeses merecemos. Será muy pronto, y quiero decirle que, no obstante, yo siempre estoy viendo la instalación, mirando las reclamaciones que llegan, y que mi concejalía está abierta para cualquier otro tema. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Vázquez. Grazas de novo, señor López Brañas. Que teña bo día e bo día que teñan tamén todos os membros da corporación. Rematamos. Grazas.